temos aquí a Adrián Díaz, ojo, Pero xa estamos en directo ou que? Vai agora, sí. Que maravilla. Oye, que chula está esa habitación, É verdad, aquí... Hostia. O verdadeiro tuichero, sí, señor. Vamos a ver, por favor, espérate que pesa. Agora que está tan de modo o banner, ese porquiño... Cuidado, Por ese porquiño poden te banear en calquera momento. En calquer momento, Aquí en Cero Combate, cuidado co que dis, Que tal, Gabi? Oye, que ben estou aquí na túa casa, non? Hombre, que tal? Que tal? Pois moi ben, encantado de estar aquí contigo. Supoño que xa estará por aí a xente no chat. Pero está A lo loco, dalle un saúdo que non teño o Twitch aberto porque, bueno, ti sabes lo que seguías de vez en cando o hai cuarentena, que cando facías dúas cousas a vez a cousa petábase, co cual dixen, vou entrar con garantías, non vou abrir o Twitch para poder ter unha conversa fluida. Aí estamos. Que tal, ojo? Todo ben? Todo correcto, aquí estamos. Acabamos de chegar a casiña. De chollar. Mais ou menos, sí, andamos aí con cousiñas. Aí, se vienen cositas. Se vienen cositas. E non todas boas, Hostia, no me digas eso, non me jodas. No, intentamos que todo sexa bo, pero xa sabes que ás veces pasan cousitas. Bueno, pasan cousiñas, home, eso é verdad. Bueno, pois benvido, estamos aquí, está Adrián Díaz, está xa a xente aí, ese Adri... que dice aí? Hostia, atende. Hai un fulano que me di, hostia, este era o que ia polas prazas de abastos en Larpeiros. Correcto, sí, señor. Entre outras moitas cousas, sí. Pasa que, claro, polo nome igual non me tiña ubicado. Non te situaba, mellor. Non me situaba. A ti Larpeiros, gustábache ese programa, de verdad. A ver, é un dos programas que podemos decir que é agradecido de facer. Porque comes as cousas como son. Non sempre comes cousas que che apetecen comer, nin as horas que che apetecen comer, pero é un programa super agradecido, primeiro porque comes, e segundo porque a xente teñe un cariño espectacular. Dos poucos programas que podes ir a calquera parte de Galicia, en todas partes teñen boa imaxe dele e querero moito, co cual, oi, que máis se lle pode pedir un programa? Non todos poden decir o mesmo, Eso é verdad, Non todos poden decir o mesmo, que algúns saen a pedradas. É que che paguen por comer. É que che paguen por comer. Eso, se me deran €1 por cada vez que me dixeron iso. Pero que non é todo comer, A xente, ademais, isto é curioso, porque moita xente, sobre todo o primeiro do programa e tal, cando empezaba no programa, a xente achegábase, bueno, despois do mítico, non? Bueno, Larpeiro, como te pos, tal, non sei que, tal cual. Bueno, a ti, na túa vida que fas? E digo, como que na miña vida que fago? Sí, a que te dedicas? E digo, a isto, eu traballo, este é o meu traballo, quero decir, traballo na tele, sou xornalista, este é o meu traballo. E a xente, non, pero en serio, cando non estás facendo isto, que faz? Non sei, es carpinteiro, fontaneiro, tal, non, señora, traballo desto. Non, a xente costaballe un pouco, sabes, asimilar que ese era o meu traballo. Hostia. Cal foi a vez que o peor o pasaches nese programa comendo? Comendo? Sí, que diste, Dios, é que isto... A min isto non me gusta nada. Hai un par de veces... hubo un par, mira, unha vez, que non quero tampouco dicir... Bueno. Unha vez un paté, acórdome como se acabara de comer agora. Mira, un paté de percebe alga en riba dunha endivia, que hai cousas que eu son moi tolerante con todo, pero hai cousas que tiñan que desaparecer do planeta. Unha delas é a endivia. Perdoádeme se hai algún fan da endivia por aí no... Que é endivia? É como unha especie de lámina de ensalada, non? É unha cousa así, como un barquillo de ensalada, non sei se... Seguro que alguén por aí sabe o que é. E iso, pois iso, a endivia rechea de paté de alga e percebe. Que así, vista así, a percebe, ten que ser... No, de verdade, é do peor que comín na miña vida. E ademais, nunha secuencia tiña que facer como que me gustaba moito, que comía así... Tiña que, sabes, comer, creo que eran 2 ou 3 así con ansia, como dicindo, no, que rico isto como é, e tal, e cual. De verdad que o pasei, pero tremendamente mal. E outra cousa que así recordo especialmente foi unha vez que me tocou comer a pupos de mar. Sabes o que é unha pupo? Caracola. Unha caracola de mar. E dirás ti, e iso cómese?
Pois sei que na Guarda, sí, na Guarda ou fixeron a min a trampa ou normalmente comen os apupos. Oh, Son moi valorados, así fano como se fora cócenos e despois prepáranos como se fora a feira e póñenchos así con palillos como pa picar, non comades, non caeades na trampa, xa vos lo digo eu, non o fagades. Se vos ofrecen apupos, no, di no a los apupos, no. bueno, estás ben como beta tester aí de comida, joder. No, a verdade é que sempre que unhas míticas conversas estas de probaches aquelo, tal, probaches isto, tal, e normalmente no 90% dos casos teño probado e podo dar unha opinión máis ou menos formada do que están a falar. Pero bueno, o que che digo, que non sempre che toca comer cousas que gusten, e en momentos que che gusten, porque Hostia, hai veces que, pois eso, toca che comer pois un cocido ás 11 da mañá. E ter que comer, hostia, dicir claro. que é maravilloso, claro, as grabacións xa Non sabes pensara que, neso. Non claro, pensara sabes, neso. as grabacións moitas veces son a horas intempestivas. Tempestivas. Para comer un cocido ás 11 da mañá hai que Sí, ter sí, peito, ou un cocido, ou digo, un guiso de, Sí. non sei, de calquera cousa, sí, sí, sí. Que sepas que hai público aquí remember de Hai Cuarentena, está aí mi coquetería. ¡Hombre! Coque, claro que sí, o sea, eu creo que Coque foi unha das persoas que máis nos animou Guau. mentre facíamos o Hai Cuarentena. Como podedes ver, estou no plató de Hai Cuarentena, non cambiou nada, está todo como deixamos Efectivamente. cando pechamos siga a bicicleta no mesmo sitio, mira, aí teño a Aí, bicicleta. Bueno, falta o cartel, que cando é se lle verdad, acabaron as... certo. Sí, falta o cartel, aí teño os cascos, falta o cartel que cando se lle acabaron as pilas tireino directamente, porque dixen, para que me llevamos poñer pilas se non paga a pena, pero si un bicazo enorme a Coque que a verdade que é un bueno, amor de muller. e tamén está aí Canecal tamén. Home, Está aí, home, está aí. Kenecal, por Dios. Gestionando. Sabes o que pasa con Kenecal? Kenecal non perde unha. Ali onde hai unha... Ali onde hai tumulto aparece Kenecal, tamén unha aperta grande. Bueno, ademais Kenecal, amigo de toda a vida. E que tamén botou unha man, pues, bueno, igual a xente non sabe, pero que levaba todas as redes do Hai Cuarentena. E a verdade que fixe un traballazo del copón. E hai que dicilo, gratis. Hai que decir, gratis. Como todo o que fixemos en Hai Cuarentena, porque ainda a xente preguntaba, joder, pois como aquelo, tal, ostra, algo sacaríades. Nada, desgustos. Se recordades, casi me botan da casa, efectivamente, por iso estou neste plató. Antes estaba nun plató máis grande, pero os veciños decidiron que era o Hai Cuarentena ou vivir no edificio, entón decidín, pois, cambiar o plató. Bueno, a miña señora, pois, claro, a piques do divorcio por motivos obvios. De feito, como che avisaban os veciños? Pois mira, a primeira vez foi cun toque sutil na parede. Un pum, a segunda vez xa foi pum pum, e a terceira vez foi a miña señora que chamou á porta e dixo, están os veciños na porta. Hostia puta. Falas ti con eles ou falo eu? Vai falando ti e dilles que isto vais acabar. Despois xa tiven... Porque daquelas ainda non coñecía moi ben os veciños, levaba pouco por aquí e tal. Bueno, despois xa falei cos afectados, e pedín disculpas, expliqueilles un pouco o tema, porque claro, eles pensaban que había un tolo que ás 11 da noite poñese a falar en alto, a berrar, que tiña un problema de desequilibrio co litio, que necesitaba pastillas para equilibrar o litio, e non, despois entenderon que era pois eso, que estábamos facendo unha especie de programiña e tal e cual, despois xa, bueno, vamos, que arreglámoslo polas boas, Gabi, non chegou a San... Vale. A San Horrible. De feito, sigo aquí, polo de agora. Se vai un fulano, clava aí 4 puñaladas e... Non, digo unha cousa, cando saía a pasear a cadela miraba 2 veces antes de sair, como antes de cruzar, sabes? Sacaba a cabeza e facía. Miraba por lados, a ver se había algún veciño, e se non había nada, pois saía correndo e punto. Nunca colleu o ascensor, tamén é certo, sempre pola escaleira. Por se acaso, esas conversas, sabes, incómodas de eres tú, no? E no, tal, intentei evitar todo no posible, vai. Eu enténdote porque eu antes facía as charlas estas, facías os sábados ás 11 da noite. O veciño, que a día de hoxe non sei de onde veñen os golpes, pero metíalle, de feito, un día dixen, se un día entra o veciño aquí pola parede, non vos asustedes. Claro, efectivamente. Vale. Nada, por o micro é que se una o tema. Se a xente o de dar golpes na parede, eu penso que é a cousa da frustración, tamén, certo? Que, en plan, porque si realmente
tes valor, vas á porta, como fixo o meu veciño, en plan, lo mato directamente, o sea, non quero razonar como a xente, eu quero matar a alguén. Pero vas á porta e explicarlle un pouco que o para o lo revientar vivo, ¿no? Eso é un pouquinho. Sabes o rollo? Que o meu veciño é do outro edificio. Ah, é do outro edificio, pero que facías ti, Dani, macho. É que esta habitación empata co outro edificio. Pero entonces, escoita unha cousa, o constructor saltouse a medianilla, muchacho. Quero dicir, aí hai aire, nin siquiera, vamos, que nin aislou, vamos. Non, é que a parte que eu vivo non baixo. E arriba non hai nadie porque se vende. Hostia, pois, escoita, se vive nun baixo, calquera día entreche o FBI. Acordaste do FBI? Pois algún día tiranche a porta, entreche 4 geos. Porque claro, nun baixo estás pedindo por elas, vanche entrar calquera día. O que pode entrar é o local da estrada. Eso que pode entrar. Pois eu prefiro que entre o FBI que a local da estrada, cuidado, tamén xo digo. Bueno, eu non lle veixo moitas ganas de entrar, eu sei que... No, sí, a estas horas seguro que teño cousas mellores que facer que tirar portas de baixo. Este gilipollas deixou a berrar aí que non pasa nada. Bueno, antes de nada, que tal levaste o confinamiento? Aparte de estar aí en cuarentena aí a bloque. A nivel emocional, A nivel emocional, eu levei no ben, pasa que tamén, é que foron moitas cousas, porque primeiro foi o tema de estar pechados na casa, mas, bueno, creo que sabes que estábamos aí con estábamos con proxectos moi interesantes, moi guais aí, arrancando un que nos facía moita ilusión e demais, e de repente parouse todo. Co cual o primeiro do confinamento foi asimilar que probablemente moitas desas cousas que nos emocionaban e que nos motivaban pois non iban volver, porque non tiñan traza, porque era todo plantexado con xente, bueno, empezar a facerse a idea de que ese tipo de formatos, ese tipo de proxectos pois xa non tiñan recorrido ata que isto se acabase por completo. E daquelas éramos optimistas, quero dicir, bueno, igual pro ano que ven, xa me entendes, non? Igual pro ano que ven isto é normal, podemos nos xuntar, nada. Ainda daquelas éramos optimistas. Entón, o primeiro foi un pouco mentalizarse de que non íamos estar parados. Despois del veino ben, houve aí un par de semanas que dixen, bueno, pois polo menos paro, que levábamos moito tempo pois sin parar, non? Pois poñer un pouco de perspectiva as cousas, que levábamos moito tempo aí enganchando, moito tempo sen facer, pero nin siquiera ter unha semana de desconexión, e dixen, pois vaime vir estupendo para estar tranquilo, para organizar a cabeza, mentira, é dicir, ao final a cabeza vai por libre. E despois, nada, por fortuna, deusenos por facer o Hai Corentena, en parte grazas a xente, porque a máis estabas emitindo na tele nese momento, que tamén nos colleu fatal, o Hai Caldo, o noso meniño Hai Caldo, que ben o pasamos con ese programa, estabas emitindo, entón a xente era como plan, que vamos facer, tal, porque parouse hai como unha semana, non sabía se iba a retomar, e non sei que, dixemos, pois mira, témolo fresco, estábamos o equipo moi unido, porque a verdade que o Hai Caldo que fixemos foi unha piña enorme, tanto con Paulo, con Emilio Palmeira, con moita xente super top que traballou nese programa, e dixemos, veña, vamos facer o Hai Corentena. Entón xa tiñas unha motivación, non? A mí que me gusta moito o deporte, pois xa tiña unha rutina, levantábame, almorzaba tranquilamente, pois comíamos, facíamos homenaxes gastronómicos, tendo tempo para cociñar e demais. E despois xa a partir das 4, que Necal sabe, que as 4 dixenlle, por favor, pídoche unha cousa, ata as 4 da tarde non me escribas. Non me escribas porque, claro, acabábamos ás 2, 3 da mañá, moitas veces, sin sentido ningún, porque o directo era unha hora, 2 horas, nós aquí non sabíamos nin de aquí a Twitch, nin nada, escollemos Twitch porque era o que menos nos censuraba, e dixemos, pa diante. Logo enterámonos que éramos a primeira canle en galego, non sei que, que sea outra, que fixemos a primeira cale con contido exclusivo en galego, que, bueno, oye, iso queda para a historia. Iso queda para a historia. Tres zumbaos como éramos nós, pois facendo historia en Twitch, cuidado. Río meu de Ibai. Bueno, o tema foi ese. A partir das 4 xa nos poñemos a preparar o programa, a falar coa xente, organizando todo, preparar... A verdade é que, joder, era moito contido, eran vídeos, a verdade que o preparábamos guai, tomábamoslo como se foi.
como se fora un programa de verdade. Entón, claro, Palmeira tiña que facer os grafismos, preparar os vídeos, eu preparaba as entrevistas, cousa que non sei pa qué, porque despois xa sabes o que pasou. Sí. Despois, entre o trabalinguas, o jabón lagarto e todo isto, pois ao final enchías a mitad do programa. E despois sí que a última etapa do confinamento mal, sinceramente. A min as últimas 2-3 semanas, a min xa me chegaba. Eu precisaba traballar, o tema do traballo non xa empezaba a estar todo no aire, pasábamos de ter un traballo medianamente asegurado a non ter nada, estar todo así un pouquiño, entón estábamos obsesionados un pouco por poder sair e arranxalo todo, non? Empezar a poñer cousas en marcha porque veías que morría todo. Co cual, tiven esas 3 etapas. Primeiro, asimilar, gozar no que se podía, e despois a última que foi o abrir esa porta ou tiro abaixo. Quero dicir, eu teño que sair daqui, sexa como sexa, teño que traballar. Creo ben, porque eu creo que todos o vivimos. Ese último tramo final... Sí, eu creo que foi o peor, porque ao primeiro... É o que dicía eu, por exemplo, no cole, onde traballo, cando estaba esa semana de que íbamos a pechar, eran rumores, non? Entón estábamos, e cando chega o anuncio de aí de Feijóo, en plan, sí, pechas as escolas, depois Pedro Sánchez aí, e dixo, adiós, sí. Eu dicindo ás miñas compañeras, para a ver, 15 días, veña, jaja, lol, que tal. Sí, claro. Veña así na casa, guau, as cervexas, tal, así. As videochamadas, os vermús por videochamada, eu fixen un ou dous, e o terceiro vermú dixes, se é así, deixo de beber, digo en serio, deixo de beber porque isto non ten sentido ningún. Chego a casa, chego a cama moñar de todo, levántome con resaca, amargado. É tristísimo. É tristísimo, moi triste. Eu, de feito... É máis... Sí. Dime. Non, que eu unha vez, o sea, que fixen, o sea, o de encherme, de así, tal, eu chegaba a un punto, estaba con sin Discord, o sea, falando e tal, estaba en un plan, que estou facendo ca miña vida? Sí, cando te ves nun reflexo do ordenador dis, pero que fago aquí? Que é isto? Sí. De feito, eu nos primeiros hai cuarentena, bueno, enchía a taza de cervexa, tal e cual, tomabas 3, 4, 5 cervezas, complicabas a noite porque, claro, ao final eran 2 horas de directo, 3, entón aquí, triqui, a partir, creo que foi do programa 12, deixei totalmente a cervexa porque era incompatible ca vida acabar mamado todos os días, porque non acabar mamado, pero si co puntillo de levantarte jodido, sabes, de tal, entonces dixen, non pode ser, sabes, a miña señora saía da cama e xa non coñecía a persoa que saía pola porta, que te está, que haces por las noches? Que estás facendo polas noites, ti? Sin vergüenza, sabes? O sea, entón foi un pouco todo unha puta locura que lle contaremos aos netos. Que o único bo que sacamos disto, pois eso, foi a maravillosa experiencia de hai cuarentena, que, joder, a verdade é que sempre que penso naquilo, pois teño unha sonrisa na boca, iso que mola, joder. É que foi unha situación, unha experiencia que é o que digo eu, o sea, as primeiras semanas era raro, ti vías pola ventana, o sea, todo desierto, a policía local anunciando a peña que se metera na casa, dijo, isto é unha película. Ibas ao súper, rollo apocalipsis zombie, estanterías vacías, a peña escapando de ti, tapando así, rollo... Era unha puta locura, unha absoluta puta locura. Eu acordo como iba o Gadis que teño aquí ao lado da casa, cas mochilas de ir da acampada. E levaba unha mochila atrás e outra mochila adiante, sabes? Ca gorra, a mascarilla, acórdome que daquelas ainda che decían, pon luvas, sabes? Sí, totalmente. Iba cas luvas, decía, pero si non podo colocar unha mascarilla porque teño luvas, non podo coller... Era unha puta locura. Chegaba pa aquí cas 2 mochilas, desfacelo todo, a miña señora desinfectando todo, dicindo, é que imos morrer da merda que nos estamos poñendo no corpo, sabes? O sea, se non nos mata o virus, vai nos matar o gélido alcohólico este feito con caña de ervas, que os primeiros eran, eu comprei un par deles que era caña de ervas totalmente, sí. Eu dicía, isto non pode ser, isto que é mellor morrer, en serio, é mellor morrer. Sí. Pero bueno, por fortuna pasou, polo menos o máis gordo,
esperemos que non volva, macho, porque Eu, dúas pandemias para unha mesma xeración, no, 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 eu no, creo no. que con unha tiramos. Eu Xa os nosos fillos, os nosos netos que apañen co que lles no, veña. no, deixo así. Eu xa me dediquei agora a vivir día a día. Así, totalmente. Sabes? O que veña. Totalmente, O que veña. totalmente. O que veña. Se non se pode, veña, pois non se pode. Veña, tranquilos. Veña, con calma, Sí, con sí. calma. Pero Iso sí, tamén, igual, iso tamén unha das partes boas, non? Que empezamos un pouco a valorar as pequenas cousas. Eu agora, cada vez que me xunto cun amigo para tomar unha cerveza, que ti non sabes como me sabe, nunha terraza, tomar unha cerveza cun colega nunha terraza, é como... E antes dicía, joder, outra vez ali o mesmo bar, me cago en Ross, non iremos dar un paseo polo monte un día, joder. E ahora dis, bueno, si, vamos, da mañá a noite, na mesma terraza, que ca mesma xente. Eu estou deseando quedar ca xente que sin que sea un delito. Sin que andes Sí, claro. así, rollo... Ai, somos 4, vamos estar aquí, nesta mesa. 6 no, tú, fuera. É que isto, esa é outra, sabes? Outro día estábamos tomando, que estaba que me cal tamén. Éramos 4, e chegaron 3 máis. Dixemos, pois un vai ter que tomar polo cu. Quero dicir, aquí... O que non vai ser é que nos rodamos todos porque veña un de máis. Quen foi o último en chegar a la puta calle? A puta calle, cara, que che un polo cu. No, que é, sí. De feito, ahora é a norma esta de que se ti... O sea, ides a unha casa e podes estar 6 fora da casa e 4 dentro. O sea, é que... A ver, vamos a ver. Bueno, no teu caso, como é un baixo, ainda ten sentido. Abres a ventana e a xente pode... O patio de pero luces. dilla... Claro, pero eu que vivo nun quinto onde poño a xente fora. ¿Sabes? Cando tellado, sabes? Baixando como orgeos para poder falar pola ventana. Tires unha roldana. Unha roldana. Unha roldana e colgos, aí vou falando con eles. Molaba, verdad? Bueno, contanos logo, a ver, sempre te quixeches dedicar ao mundo da televisión? Sempre? Sí, home, eu formeime para iso, pero bueno, eu empecé facendo comunicación audiovisual e sempre pensei que ia estar detrás das cámaras. A min gustábame moito o tema da produción de audio, a postproducción de vídeo, gustábame moito, acórdome que na facultade sempre estaba interesado por iso e tal. Chamábame un pouco menos a atención o tema de grabación de cámara e tal, pero sí o tema da postproducción tanto de audio como de vídeo gustábame moito. Pero despois, na carreira, fomos facendo radio, fixemos un programa de radio chulísimo, que ao final comprounos unha cadea e pidémoslo facer estando na universidade. Entón, aí empecé a ver un pouco o tema este de estar diante dos micrófonos e das cámaras, e acabei facendo xornalismo tamén. Cando acabei comunicación, fixen xornalismo. Entón, en xornalismo sí que xa aí provei un pouquiño, tal e cual, pero de todas maneiras, eu nas miñas primeiras prácticas, eu pedín para postproducción de vídeo. Eu quería montar co Avid, quería tal e cual. E foi casualidade, a verdade. Home, durante a carreira sí que faz cousas diante de cámara e ves que pois non és o peor da clase, e dis, bueno, ainda me defendo, non morro da vergonza, non me mexo encima, sabes? Cousas así que ves que os teus compañeros pasan horrible, ti, pois, bueno, botar aí morro e tiras para diante. Foi por casualidade, dixeronme, hoxe hai que facer unha reportaxe e non temos redactor que saia fora, animaste ti? E dixen, no, a pregunta é se vos atrevedes vos, sabes? Quero dicir, eu anímome, pero vos estades dispostos a emitir o que eu vou facer, ese é outro. Bueno, ti sae o que veña. E acórdome que ademais foi unha reportaxe que gravei en Porto Marín, no pobo do meu pai, ademais coincidiu todo así como moi tal, en plan, a primeira reportaxe xusto no pobo e tal, e dixen, joder, que raro todo, non? E desde aquelas xa non parei de facer cousas. Foi esa reportaxe, esa quedou guai, debeulles gustar, e xa o día seguinte cambiaronme de sección e xa foi, veña, pois hoxe vas a tal sitio, hoxe vas a non sei que. E nas segundas prácticas que fixen xa directamente puxéronme diante de cámara, e desde aquelas a verdade é que eu tiven sorte, chamalle estar no sitio, e fun enlazando un proxecto con outro a través, pois, ás veces por casting, outras veces, pois, porque vas collendo outros chollos, e ata día de hoxe pois non parei de facer cousas diante de cámara, pero non foi unha cousa que eu tiña, en plan, eu quero estar diante da cámara, quero sair na tele. Non, foi que de repente veste aí, ves que fara ben, a xente gustalle, e diste, pois, que coño, pa diante. Pa diante. E como te sentiches ti a primeira vez diante dunha cámara? O sea, polo que dis, xa... Pois mira, a primeira vez... Nunha cámara...
O sea, rollo... Xa, Profesional. sí, falamos xa... Claro, pero profesional. Pois Sí. mal, porque ti tes unha imaxe de ti que non é a real, sabes? E cando a ves en alta definición, pois aínda menos. É que é un tema, ese é un tema. Porque, claro, é como cando gravas cando fas o primeiro directo de Twitch e despois velo ou tal e escoitas a túa voz e dis, pero esta é mi voz? Non pode ser. Pero se eu teño unha voz de la hostia, isto, sabes? Isto parece De actor de doblaje. efectivamente, isto parece un pitufo borracho, joder. Pois eso, a primeira vez que me vin dixen, madre mía, ese tipo, eu pensei que claro, que non, quero decir, normalmente, eu supoño que lle pasa a moita xente, Sí. pero cando te ves por primeira vez, dis, isto non o vai querer ver nadie, quero decir, eu imagino a señora na súa casa enchantada ou na golada, e pon a tele de mami, vamos a ver, pon aí a Matías Prats, joder, quítame isto, sabes? Saca aí, saca. No, Sí. pásalo mal ata que aceptas, bueno, supoño que nunca habrá xente que é moi segura de si mesma e tal, e que na máis se ve, oh, Dios, soy un amo e tal. No, no meu caso foi, que horror, por Dios, e logo vaste acostumbrando un pouco a verte na tele. Cando ves a reacción da xente, que a xente, pois, que lle parece agradable, que lle gusta, que tal, igual, este, pois igual non está tan mal. Pero non, a primeira, eu creo que quen diga que non minte, as primeiras veces que te ves. E logo, se fas o exercicio de ver esas grabacións xa pasado o tempo, aí sí que queres morrer de golpe. Mutilar, o sea, é autoflagelarte, o sea, en plan aí... Sí, eu xa non fago iso, É Dios. máis, nos programas que mo fixeron, pasei no mal. Porque Pois, cando vas a unha entrevista ou tal, ponenche vídeos antigos e normalmente os cabros de documentación non van o que estás guapo, nin o que sais guai, nin o que que falas guai, cabróns, tío. sabes? No, xa. No, sí, a xente de documentación, eu queros moito, pero son unha panda de cabrones cojones. Aparte, cantos anos ti, o sea, cantos anos tiñas cando empezaches diante dunha cámara? Pois profesionalmente con 21 anos. A mí tamén cambiou a forma de vestir, a forma de... Buah, Eso. no meu caso alucinas. No meu caso Sí. alucinas, Gabi. Eu non sei se viches algo, No, pero nunca te vin rollo... eu no, Bueno, mira, non quer decir que seas vello, pero... bueno, pero vaime chegando, mira, cumplín o día 5 deste mes 34 bu- palos. Tampouco é moito. Olha, estou co fito, chaval, vai verdad. te deitar, home, pero... Sí, tal cual. Teño mira, algunha entrada máis teño e tal, pero Pero bueno. bueno, a ver, Non me queixo, non me pero con queixo, non 21 me anos queixo. sendo un pipiolo, joder, Uf. que estabas... Bueno, é que Necal non sei se estará dicindo no grupo, pero que Necal que me conocí, bueno, coñecíame perfectamente naquela época, pode flipar, quero decir. No, hai mensajes moi positivos aí, porque di aí moi coquetería. O que vale, e Adri vale moito. Alicia, que guapo sales. Igual, hostia, Dios. Pero aquí dices... Alicia, moitísimas grazas, joder, dices... estáme subindo a autoestima, invítame un par de días a semana, coño. Canecal, pon caritas. Caritas de non di nada, mellor, Caritas no, así. de... Ademais, claro, as primeiras veces que sales na tele sales ca túa roupa. Cando vas de reporteiro e tal, normalmente ninguén te asesora, Claro. sabes? E dis, buah, tiño este polo aquí de puta madre, vou sair... Error. Claro, ti pensas que vistes de puta madre, Claro, que estás á que vas moda, aí super que facherito aí. que estás surfeando a ola de puta madre. Eu acordome ademais que levaba pendientes, anillos, esclava, así, é un Tú espectáculo. veches aí un pasadito el ojo, Coidado, Gabi, coidado, Hostia. sí. E ademais de que pesaba bastante máis do que peso agora, co cual eu digo che unha cousa, hai moita xente que si ve aquelas imaxes nin de coña pensa que son eu, o sea, nin de coña pensa que son eu. Por iso tive moita sorte en moitos programas que me fixeron este rollo de entrevistas de non sei que, canto, que cando se puxeron a buscar por Adrián Díaz pensarían que era un. Dixe, bueno, no, este non é. Bueno, eu puxo unha foto actual, do que nos pille Sí, revolando. gracias a Dios, colliches unha das últimas. Pero sabendo eso, podía ser cabrón, No, pero pasa que nas redes tamén empecé tarde e xa non recollí ningún tipo de material. De feito... Non haberá ningún algo de archivo aí... É seguro que se te metes na tele, buf, claro, sí, na carta da televisión de Galicia que teñen aí un archivo que ni Televisión Española seguro que atopas calquera cousa. Acórdame nun programa, no primeiro que no segundo que traballei, creo que era Solaina, puxeron unhas colas bueno, estaban buscando colas de Manolo Escobar no lugar, fora cando Manolo Escobar estivera mal ou estaba a piques de quedarse mecedora. Estaban buscando unhas colas e de repente entre o público quen aparece
aquí o Menda Lerenda, facendo ya ola a Manolo Escobar, e Manolo Escobar escapando de min e do grupo de colegas que fóramos ao lugar, escapando Manolo Escobar da fronte do escenario, porque estábamos nós facendo ya ola uns kinkis, pois imagínate, con esclavas pendientes e tal, facendo ya ola a Manolo Escobar, e Manolo Escobar dicindo, como me acerque, me quitan hasta el reloj. Sí, sí, sí. Toma a Efectivamente. carteira, toma. Por eso che digo que ata daquelo hai documentación, e o que estaba de documentación Tate deuse conta de que era eu estaba en plató falando dese tema e o tipo repetiu as colas en bucle, pero igual 15 minutos en bucle, e saía eu ali facendo a ola, e gracias a Dios no plató a xente pois estaba máis pendiente do que estábamos falando que das colas e ninguén dixo nada. Pero cando acabou o programa, eu perdín 14 anos, porque estaba dicindo, como alguén mire para as colas e se dei conta que acabouse a miña carreira na tele, quero dicir, durou pois 2 meses. A miña carreira, bueno, foi bonita, pero durou 2 meses. 2 meses. Que ese fulano, tal... Claro, sí, que sí. Iba a dicir a ti, que estabas ali de público, además, que ibas presentar as campanadas con José Ramón Galloso. Co meu referente, co meu ídolo, co meu xemelgo maior, eu chamo o meu xemelgo maior, joder, para min iso foi... Que foi? De feito, cando me chamaron, pensei que era para facer unha previa ou tal e cual, acórdome que me chamoume Mónica, que é unha das produtoras do Luar, porque, bueno, o equipo é máis ou menos o mismo que xestiona todo isto, díxome, bueno, como terías ti o día 31 e tal, porque queremos facer unha cousa... Non me dixo que era para dar as badaladas, sabes? Eu dixen, joder, Mónica, pois non sabes que por ti fago que sexa, pero o día 31, joder, a familia, estar ali toda a tarde, bueno, e díxomela, bueno, claro, entendo e tal e cual, ademais, claro, ter que dar as badaladas, pois claro, non pode estar ca familia. Eu quedei, como que dar as badaladas? Si é para dar as badaladas, sí, joder, sabes? Como vou dicir que non? Eu pensei que querían facer un especial da tele e ternos ali un pouquinho para entrevistarnos pola tarde ou que fora, sabes? Moitas cousas así que, joder, que o faz encantado porque sempre che gusta que conten contigo para esas cousas, pero claro, ese día pois estar empantanado toda a tarde tal e cual, ademais eu normalmente estou ca miña familia en Lugo, co cual teria que ir, bueno, era un pouco de jaleo, non? Que ao final tería o feito igual, pero o tema era ese, que claro, hai que dar as badaladas ás 12, pois claro, non pode estar ca familia, pero espera unha cousa, isto é para dar as badaladas, entón sí, hombre, entón, de que estamos falando, claro, ademais que o Xosé Ramón, é unha experiencia increíble, Gabi, de verdade. De tolos. É que a verdade é que eu non sabería, eu estaría ali cagadísimo. Buah, se che digo a verdade non che dá tempo, é que non che dá tempo. Estás, a ver, se te podes a pensar que momento é, canta xente, xa nin vas. Pero eu vivino totalmente inconsciente, ademais, é que totalmente inconsciente. Acórdome que estaba María Mera tamén, María Mera estaba embarazada, ademais, faltáballe moi pouco para tal, estivemos toda a tarde pois bromeando un pouco, non de, e si te pos de parto. E si te pos de parto, María, que nos lías un aquí, sabes, e Xosé Ramón e eu dicindo, bueno, ti tes idea de algo de facer? Non, eu salgo correndo, a mí non me lieres que eu salgo correndo. Entón, foi un pouco de inconsciencia, tal e cual, non che dá tempo porque despois o tema das badaladas son 15 minutos. E claro, tens que ter preparado, pois, o que tens que ter preparado, temas de guión, un pouquiño o que hai que dicir, as promos que hai que facer, porque sempre hai unhas promos pactadas, entón hai que facer esas promos, telas que ter ben preparadas. Non che dá tempo, non che dá moito tempo a asimilar o que estás facendo ata que o faz. De feito, eu non vin as badaladas ata un ano despois. Hostia. Xurocho, non fun capaz. Quedeime tranquilo porque a mí fíxome moita ilusión porque estaba meu irmán de Madrid, que sempre está, bueno, vive en Madrid e tal e cual, ese ano dixo, buah, se vas a dar as badaladas con Xosé Ramón, eu teño que estar ali. Eu pensei que decía de coña e tal, e dixen, bueno, hombre, eu pregunto se pode ir con alguén, pero, joder, pois, de verdade, paso da miña moza, paso de todo o mundo, vou contigo ali e tal e cual, sí, e pasou de todo Cristo e dixo, se pode ir contigo, vou. Vivino super especial porque veu meu irmán conmigo para lá, e vivimos os dous, pois, como a dos nenos ali con Xosé Ramón, que, por certo, Xosé Ramón xa, creo que sabe todo o mundo, pero un amor de home, e ademais a xente nova trátanos espectacularmente, a verdade que o quero un mundo, e fixo todo super fácil, a experiencia espectacular, e o que che digo, eu tiña bo feedback porque a xente escribe che tal, non sei que, bueno, o equipo que era contento, saiu todo máis ou menos como tiña que sair e demais, entón eu marchei contento, pero non fun capaz de velas ata un ano despois.
de ver o que fixen ata un ano despois, dixe, porque non o quero ni ver, o sea, non quero saber nin que pasou. Eu vivín esta experiencia, e para min, e para ninguén máis. De feito, non subín nada ás redes, non fixen nada, o sea, ni me deu por subir cousas a Instagram, ni a nada, non fixen nada. E máis, as únicas fotos que hai fixas o meu irmán, e que ni sequera me deu por sacar fotos, macho. Buah, chaval, é que tuvo que ser... Buah. Non, Xa estás escribindo todo. Eu creo que nós, quero dicir, é que esa emoción tan grande, aparte, a admiración, cando estás con alguén que admiras ao teu lado, facendo o mismo papel, o sea, eu tenho que ser unha experiencia que... Pues, eu dixen, eu creo que lle dixen en directo, ahora non me acordo, pero creo que lle dixen en directo a Xosé Ramón, dixen, isto é como un rapaz que lle gusta o fútbol, Xosé Ramón chegar a xogar con Messi unha pachanga, sabes? O sea, eu estou aquí, creo que lle dixen, ahora non me recordo ben, pero creo que lle dixen iso, en plan, Xosé Ramón, pois claro, escarallabas, en plan, que está dicindo está normal, ademais, Xosé Ramón estaba obsesionado porque lle rompía o plano, porque efectivamente, claro, eu estaba ao lado, a berenguera por aquí, eu por alá, dicía como compoñemos isto para que non pareza un Cristo, sabes? Entón estábamos aí con ese tema, e claro, para min era, levo toda a vida vendo as badaladas na Galega, e verte ali, e sobre todo, sabes o que che gusta, Gabi? A xente que te quere, e a xente que veu como pois o duro que é, pois moitas veces este traballo, porque as cousas como son, este traballo é duro, é inestable, nunca sabes que vas a facer o mes que ven, é complicado de vivir a xente que está, sobre todo para a xente que está contigo, porque no fondo é a tua profesión, se che gusta, gozas dela, pero claro, a xente que está no teu entorno, a familia, pois a novia, os colegas, pois saben o inestable que é todo, sabes? E moitas veces sufren esas consecuencias de que ti non podes facer planes, de que non te podes embarcar en ninguna cousa moi importante porque non sabes o que vai pasar. Entón, eu estaba máis contento porque os meus avós, miña nai, meu pai, tal, todo o mundo estivera vendo pola tele que eu por facelo, sabes? Eu dicía, eu o único que teño que concentrarme é non cagala demasiado. E se a cago moito, que sexa menos que a outra persoa. Quer decir, que a caga alguén máis que a mí, para que ninguén se acorde de mí. E ao final saiu todo espectacular. Mesmo cando baixamos ao público, que baixei ao público, tivemos sorte, atopamos con xente guai, bailamos, hai un can por ali voando, tal. Foi, quer decir, ao final saiu todo ben e iso, pois, é algo que levarei para toda a vida. Fíjate co que estás escribindo ti. É que me río porque estásme recordando o meu paso polo plató de que nos fui revolando. Que non se a ver, non é comparable, pero para min, obviamente, que nunca pisei un plató de televisión, eu teño que dizer que estaba cajado, moi cajado. Normal. Pero teño dito aquí, porque nós vimos aquí o programa. Non me jodas. Sí, despois reaccionamos a miña parte aquí. Hostia, que guai. Sí. Entonces eu estaba describindo os meus movimientos, como me movía, tal, non sei que. Eu dixen desde o primeiro momento que me relajei moito, o sea, relajoume moito de que foras ti que me entrevistara e non Lucía. E dixo yo Lucía. Sí, porque tocou a mí, sí. Falache un pouco con Lucía tamén, non? No, porque a Lucía tuve aquí a semana pasada. Ah, vale. E dixo yo Lucía, e dixo que non lle parece mal, tal, pero que, claro, a ti como xa tiña esa toma de contacto contigo antes, foi como, en plan, bueno, é Adri, o sea, tal, non sei que, como... Sí, falabas conmigo, esqueceches un pouco do resto. Claro, entonces... É o complicado, esquecerte do que estás facendo. Pero, claro, eu que diste os teus avós, a tua nai, o teu... tal... Eu, cando dixen a meus abuelos, que dixo, vou o sábado á tele, tal, e dixo, pero que vas, de público? E dixo, no, abuela, no, é que vou estar no plató, que me van entrevistar e tal, e... Como un neto famoso. E sabes o que mola, Gabi? Que é por algo que fas ti, que é polo teu traballo, que non é porque che roubaran unha finca ou que che moveran os marcos, non, é porque polo teu traballo. Entón, a xente que te aprecia e sabe o que che gusta a ti isto e as horas que lle botas, pois, en realidade, digo unha cousa, é a xente que máis se alegra, máis que ti. Probablemente, polo que fagamos moito do que facemos, é por agradecerlle a toda esa xente que nos apoia, que nos aguante, Gabi, que non é fácil. Que non é fácil, polo menos no meu caso. Supoño que no teu máis ou menos igual. Sí, a ver, eu, ao fin e ao cabo, estás poñendo, eres ti contra o mundo, punto. A exposición
A ver, que é moi bonito, sobre todo cando, bueno, a mí non é que me paren aí pola calle, non? Pero sí que me ten dito, bueno, os mensajes, sobre todo os mensajes que che mandan, todo moi bonito, pero sí que ten a súa parte, pois, oscura, por decirlo así. Que sí, que Eu totalmente. digo yo todo o mundo, o sea, dedicarse a isto, a ver, que eu non é que isto para mí é un hobby, eu digo, para mí é un hobby, vale, que vale, pues teñen eses ingresos tal, pero é un hobby, pero sobre todo esa xente que está a outro nivel, o rollo Ibai, que sí que vive full desto, e vive moi ben, o sea, porque ten, o sea, ten moita pasta e todo tal, Sí. pero a presión que ten ese home na cabeza, Sí. aí É por eso tampouco saen da casa, quero uf, dicir. é Que non, que que é complicado, é complicado. Xa eses niveles, para min é inimaginable, quero dicir, eu xa ni me planteo esa situación, pero quero dicir, sí que ten os seus contras, probablemente haya contras peores que ese, outro, pero claro, ao final, eso, eu creo que o que máis sufre a xente que está sí, ao teu lado, o teu carón, que o teu carón é que saben o inestable que é todo isto, esa é sabes? É verdade. que un día estás arriba e que Arriba e outro vas sobranche, abaixo. sí, sobranche os proxectos e que dun mes para outro, Se va. sí, Se é va. como chegou, marchou e hai que estar preparados para iso. É que É duro e complicado. ti a nivel psicológico, como ves ti eso, como hai veces que vives sempre que incertidumbre, o sea, estás seguido dándolle voltas Totalmente. a eso, sí, Non estás todo o tempo dándolle pero voltas a iso, pero sempre estás en alerta. alerta. Estás alerta sempre. Sempre estás alerta, pensas as cousas 50 veces antes de facelas, eh, embarcarte nun proxecto a longo prazo, igual pasas noites sin dormir pensando, porque xa son cousas que non dependen de ti, fas encaixes de bolillos para decir isto ten que ser ben, isto tamén, isto non, tal, porque se non o mes que ven, tal, pum, pam. Quero dicir, non estás obsesionado con iso, eu por fortuna ata agora pois tiven unha mínima estabilidade dentro do que é esta voráxine deste mundo, pero sí que é certo que estás alerta sempre. Cando unha persoa, vamos poñer así un exemplo, cando unha persoa pensa en comprarse un coche ou en comprarse unha casa ou tal, iso para nós, para o mundo da tele, Efectivamente. das produtoras e tal, iso é dicir, voume embarcar nunha cousa de moitos anos que eu non sei que vou facer dentro de 3 meses. Claro. Pode ser que isto vaya moi ben e que me faga gañar uns cartos durante 3 ou 4 meses, pero igual despois estou 6 meses sen facturar absolutamente É que nada. aí estamos. É o Entón, problema. ese é o tema. Ti ves sí, moi ben, é que bonitos da tele, han de cobrar moi ben. Sí, pero de que te sirve ti cobrar de puta madre 3 meses se vou ter 5 sin facer nada? Ao fin e ao cabo cobra o Sí, mesmo que ti. en moitos casos é o que pasa. Podemos dicir que esa é a norma. Esa é a norma. A excepción é que teñas que enlaces traballos e que non teñas tempo de pausa, pero a norma é que sexa un traballo moi estacional. É que E neso estamos, nesa corda. claro. Gústanos o risco, Aí Gabi. estamos, Sí. aí, vivindo Vivimos, ao sí. límite. Ao Estamos límite. co coitelo no peito todo o puto día. Pero eu sí que digo que tedes que ter unha mentalidade super fuerte, o sea, super... Eu penso que sí, O sea, A ver, hai moita xente que xa... que os planta. Sí, mira, de verdade, iso é unha das penas máis grandes que ten esta profesión, que é raro o mes que non saibas dun compañeiro que abandona o audiovisual. É raro que non hai un mes en que alguén diga, mire, eu cansei, non, acabouse, vou facer unha oposición, vou facer tal, vou facer non sei que, voume dedicar a outra cousa. Porque é realmente complicado. Pode aguantar unha vez, 2 veces, 3 veces, 4 veces, 5 veces, pero chega un momento que cando volves para a tua casa e dixes, agora que fago? Outra vez esperar a que me chamen, outra vez ir polos sitios, outra vez... Eu entendo que a xente diga hasta aquí. Eu quero ter unha vida normal, saber que o mes que ven vou poder dar de comer os morcillos, que lle vou poder dar vou poder ter unhas vacacións, que iso é outra, que no noso ter vacacións é un auténtico luxazo, porque as vacacións son cando vas para casa sen traballo, claro. Quen goza dunhas vacacións así?
non goza das É vacacións sin saber se vas complicado. volver a traballar. Quero dicir que isto tamén habrá xente que che diga totalmente o contrario. Igual estamos poniendo un pouco tal, que supoño que habrá xente Sí, na sí, sí, profesión sí, que ten sí, sí. moitísima sorte e di, joder, pois eu non teño ese problema, eu vivo guai, tal, que claro que os hai, por Sí, sí, suposto que sí, os sí, hai. sí, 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 sí. E hai xente, poucos, a verdad, as cousas como son, en Galicia menos que no resto de España, hai poucos que viven moi ben disto. Moi ben, eso hai que dicilo tamén. Hai xente que son uns elexidos, uns poucos elexidos que viven moi ben disto. Pois o resto temos o noso traballo, intentamos tirar para diante e facelo o mellor posible. Pouco a Pero pouco. bueno, sí que ao final o que dicías ti, hai que ter unha fortaleza, acostúmaste, pero bueno, que a fortaleza, por moi forte que sexas, chega un momento que o sentido común é máis grande que as ganas e diste, mira, non me compensa e vou vivir tranquilo. É entendible, de feito. É que non me extraña que abandone, De feito, abandonan nesto na que, como quen di, eres ti o teu propio jefe aquí, porque ao fin e ao cabo nadie che di nada ni nada, e hai xente que ainda falaba con Brais do Val, cando tamén estuvo aquí, el tiña un colega que iballe moi ben nas redes e tal, pero ao final, como entre, bueno, Petou. entre a presión social, comentarios, tal, non sei que, porque claro, que eso é outra. O sea, que ti... Bueno, é que dis calquera cousa fora de contexto, sempre vai haber alguén... Sí. Ui, iso é complicado, iso ter sorte tamén, porque cagar cagámola todos. Sí, todos. Cagar cagámola todos. Somos A humanos. norma é grandes ou máis pequenos. A sorte que podes ter é que non o vexa quen o ten que ver. Aí estamos. Eso é o que nos diferencia. Sí, esa é o que nos Sí. diferencia os que seguimos traballando e os que, por desgracia, pois non siguen. Pois tumbado. Pois que tivo a mala suerte de dicir algo diante de alguén ou que alguén estaba escoitando que non tiña que... Pero que cagámola a todos, Sí, realmente. sí, Realmente, sí. o sea, cando te expós, cando falas, cando estás 3 horas falando, ou como nós, que facemos un programa de 3 horas e media en directo, é que é moi complicado. Eu, por iso, para min, Galloso, ídolo absoluto. O sea, leva 30 anos falando 4 horas todos os viernes en de xamais, que diría a Real Academia Galega, meteu a pata gravemente. Sabes? Sí, Dices, que... joder, pois. E ademais fai o seu traballo, faino de putísima madre. E sale das joder, apuradas que flipas. alucinas. É increíble, Sempre é un todoterreno. Sempre ten o as para matar o 3. Ademais, un home estupendo, é que teno todo. É normal que lle vaya ben. A xente así é normal que lle vaya. Pero teño unha curiosidade. Non sei se falaches con este tema con outros compañeros da profesión, co tema isto da inestabilidade do chollo. Igual dixeronche outra cosa totalmente diferente, non sei. De feito, a ver, así tan en serio, eres o primeiro co que falo. Pero se que teño falado, se con... Como se chama? Con influencers ou así, que tan como eso... Como esas... De feito, eu ainda falaba con os colegas e falo tal, dixolle, joder, esos influencers que os ves gastando pasta a bloque e tal, eu estaría acojonado. Eu dixoche que gastaría os cartos moi acojonadamente. Porque dis ti, vale, podes ter un capricho, pero esa xente que vai a outro nivel, que gasta moita pasta, costaría moitísimo, xurocho. Bueno, xa, eu creo que esa xente o que cambia a mentalidade. Para eles gastar eses cartos é crear contido. Entón, eles veno como unha inversión en crear contido, en un pouco en diferenciarse do resto. E apostar por un contido de derroche, de cousas que non nos engañemos, a xente gustalle iso, gustalle ver como outras persoas pois fan cousas que eles non van poder facer nunca. Eu penso que xogan ese papel, tamén imagino que habrá moitas marcas por trás que lles digas que xo pago eu, aquí está a mi amistad e cual. Pero si, non, é certo, Gabi, totalmente de acordo contigo, que por eso che digo, que nós pensámoslo moito, quero dicir, a xente os que nos dedicamos a isto de crear contido, de entreter, de tal, pensas moito, porque claro, nós non somos, eu que sei, pois, non sei, Isabel Pantoja, que dá unha entrevista e de repente cae 1 millón de euros. E diste, bueno, pois veña, pois agora collo 200.000
queimo Marbella Aí durante estamos. 2 semanas. Aí Non podes estamos. a tomar por el culo. Aí estamos. Quédame 800.000 para facer que me salga a min das É pelotas. que, Pero claro, iso non é así. Nós temos un sueldiño como ten todo o mundo e tes é que... que chova. É que chova. É que eu iso, todo iso con esa incertidumbre, a ver, eu porque, bueno, teño o meu chollo, e sei que a final de mes, pois teño o meu sueldo. Claro, Entonces, efectivamente. eu de feito sempre dixen que eu fui moi afortunado neste confinamiento de que o fin de mes non me faltou o meu sueldo. Claro, efectivamente. Eu sentime super afortunadísimo. Fúchelo, porque moita xente xa che digo. Porque vi los casos en plan de tal, Dios mío, que suerte teño, sinceramente. Pero claro, ahora ti ves esa xente de tal, non sei, ai, Dios mío, eu dixen, me cago, eu Sí, tal cual, porque tal cual, tal eu sí cual. que son, a veces sí que penso que son bastante agonías tamén, che digo a verdade. Eu comparto contigo un pouco iso. Váiseme curando, ca idade Sí, váiseme curando. pode Sabes? ser. Sobre todo cando che chega moita responsabilidade de golpe, dir, pois antes agobiábame por non sei que, digo, hostia, e agora vivo, e non morrín, quero dicir, teño outros 50 agobios diferentes. Entón diste, bueno, veña, relativicemos pouco a pouco, se non se pode agora, poderase despois. Sí, efectivamente. Pero bueno, falemos de cousas máis Aí interesantes. estamos. É que pasamos polo Revolando moi por riba. Eu quero falar outra vez do Revolando. Ya dille, Joder, estiveches de puta madre. Sí, Estiveches de puta madre. Sí, eu xa te dixen a acabar. Estiveches de puta madre. Sí que entraches un pouquiño en plan a ver que me van contar estos sinvergüenzas, a ver que me van dicir e tal. Pero nada, cando empezamos a ver os vídeos, tal, xa empezamos a falar un pouco do tema, de tal, porque a verdade é que hai que recoñecer que está los reventando en TikTok, eu non sei que coño faz. Eu tampouco, non sei eu. Que coño lle das aí en TikTok? É que eu de verdade que non entendo nin TikTok, é que non sei se agora empezo a ver un pouco máis, porque xa hai xente galega que o fai, entón eu todo o que se fai aquí en Galicia, pois intento botarlle un ollo e tal. Hostia, pero guai, eu flipei cando cheguei á redacción e dixerme, joder, aí hai un rapaz, un tiktoker, tal, 30 e pico mil tiñas daquela, xa 30 e pico mil seguidores, non sei que, tal, e xa, joder, pois veña, ponme aí algo, a ver que tal. Digo, non me lo puedo creer, pero xiste Gabi. Pero si isto é sinvergüenza de Gabi, o da pregunta da planeadora, eu digo, non me lo puedo creer. É que as voltas que dá a vida, Sí, as voltas que dá a vida é que ti, bueno, creo que se dixen por teléfono cando me chamaches, pero é que, joder, eu estaba falando, porque eu empecé isto en Twitch e tal, eu, desde que vos fixestes o da cuarentena e tal, eu estaba dicindo, joder, como molaría a min facer isto e tal, non sei que, e deixei no ir, e como arranquei en TikTok aí por pum, e dixo, pois podo levar esa xente a ver se levo a Twitch, e teño xa parto como dun audiencia aí, non? Sí, está claro, sí. E dixo, veña, vou animar a facer algunhas charlas, pero eu non quería facer rollo entrevista. Eu, como ves, eu teño a falar, sí. 3 ou 4 preguntas porque sei que chas quero facer en plan desto, e despois o que chova, e vai surgindo, como se estuéramos aquí tomando uns viños nunha taberna, que de feito Fátima Mella tomou no literal, porque eu sempre estou como 1009, e lo colleu outro a súa taza de viño. No, Fátima, cuidado con Fátima. É unha crack, tío. Cuidado con Fátima. Encantou. Cuidado con Fátima, que dache 4 voltas e quedas como estabas. Espectacular, Fátima. Fátima, un torbellino audiovisual espectacular. Un tsunami. E claro, animeme con isto, e dixenlle aos meus colegas, os que estaban en a cuarentena, tamén estaban comigo vendo a cuarentena, estaba dicindo, joder, molaríame moito traer a Adri e facer ese, mira, nese día estivamos aí tal, claro, cambiaron as tornas. Está claro que iso mola, joder, iso mola. É xusto, claro, eu dixo, teño que falar con ele, a ver se lle mando un direct, a ver se me contesta, claro, tal. E cando foi o de Fátima Pego, que estaba Manu aí oculto. Sí, o que? Sí. E de feito Manu suscribeuse aquí ao canal. Non teño idea. Suscribir de... Tracatrá? Sí, tracatrá. Ostras, pero non sabía o que Manu tiña ese poderío. Sí, a ver, porque, bueno, a ver, foi tracatrá, pero, bueno, tiña Amazon Prime, que se tes Amazon Prime, tes unha suscripción gratis, pero doma, a mí, pudo lle dar... pero douche a ti, quero dicir, douche a ti, joder, Manu, que poderío. Claro, eu de feito todo así. Gracias, Manu /TF, por ese sub... E di Fátima, Manu /TF, eu, sí, conócelo. É o meu jefe! Sí. Como que é o teu jefe? Ten cuidado co que dixe a Fátima, ten cuidado co que dixe. E digo, sí. E pois esa semana faloume Manu e díxome, queres vir ao programa, tal, non sei que. Eu, que me estás contando?
Hostia, pues non sabía nada que fuera así. Que guai, que guai. Sí, E sí. díxome, sí. Hostia, pues hermano non me dixo nada, ¿no? Escribinlle aos meus colegas, tíos, que vou estar con Adri. Dixe, Que xa guai, ni, tío. tal. Este é o fucking crossover. É que a cara que vai ter Que Adri vai ser guai. un poema. É que é o Efectivamente. que che digo, alucinei, claro, porque cheguei, joder, vamos ter un TikToker tal, un TikToker galego que está petando, non sei que, eu, joder, pues ponme algo, tal, como tocaba a min a Claro, entrevista, e dixo, joder, pois pa velo e tal, para documentarme. E de repente, pero si este é o gato, pero como, pero este de verdad, sí, este, pero este Gabi, joder, pero este é da planadora, tal, empezámonos a reír ali, en plan, joder, botamos unhas risas cojonudas e alegrei un huevo, sabes? Porque Sí, a verdade sí. é que non sabía que seguiras facendo cousas, sí que me acordo que comentáramos na última etapa do Hai Cuarentena, que ti tiñas xa empezaras a facer como facías o post-programa, O que molaba, que post-programa, sí, que estábamos ali. falábamolo, en plan, joder, pois agora o post-programa con Gabi, que aí Pero na taberna, non sei nada que. serio, de feito eso pouco me durou ese rollo. Agora sí que eu fago un pouco ás veces pois como queda, que chei de pasar o vídeo en YouTube como queda, como teño algo así máis bonito e tal. Genial, Pero estupendo. joder, por exemplo, o TikTok eu tampouco entendo. De feito, eu vin que había gallegos aí, subín un vídeo e tal, pum, petou uno, empezou, e dixen, que cara, animeime, a mí O sea, mola, que o galego triunfa en TikTok, hostia, flipas, que flipas, guapo, está que aí guapo. a nosa querida Esther Estevez está aí e está chegando Sí. aos 100.000 seguidores. Estevez, soname Adi digo moitísimo. chueu. Ah, sí, non me digas. Sí, Esther está aí, está claro, sí, claro que facía que sube está nas redes da tele, sube cousiñas está no pois TikTok e está, tal. fixeron, o digo chueu, fixeron en TikTok, está casi nos 100.000 seguidores. Joder, que guai, como me E alegro, de feito, macho. eu creo, a ver, canales full en galego. A ver, perdonádeme, non me quero tirar un triple aquí, Non me quero ahora aquí Bueno, marcarme aí escoita, Gabi, a tua calde podes tirarte un triple non me tranquilamente. quero tirar É un o que triple. non lle guste que se Pero documente. non sei se hai alguén, pero está de primeiro está Esther, de toda Galicia, e de segundo estou eu. Adiós. Creo. Full en Adiós. galego, porque claro, se que hai Top galego, 2, top 2. top aí a Top tope, 2. aí a bloque. A ver, eu É penso que, que sí. escoita unha cousa, iso que? Iso que? Xa fixen as miñas primeiras campañas publicitarias. En serio? Traca. Escoita, cal foi a primeira campaña publicitaria? A primeira foi agora con Cuñados, a película de Touriñán. Que guai. Sí, Sí, señor, Trocotro. Sí. A mí non me chamaron nin para invitarme a estrella, o sea, que imagínate. Hostia, que fuerte. No, E ti facendo promo Trocotro. eu Isto é si quedei maravilloso. flipando, Home, hostia, pois. cando me chegou o mensaje pensaba que era unha estafa. Hostia, pois noraboa, tío, porque, joder, iso quere dicir que, oye, as cousas que, pois, os grandes, quero dicir, as cousas que se teñen que promocionar en Galicia contan contigo, iso é unha puta maravilla. A ver, eu sinceramente estou moi contento de que solo en galego que se chega a facer estas cousas. E de feito... No, eu alucino, tío, do que máis orgulloso me sinto é de que no TikTok o galego mole, porque se me estás dicindo que subiches un vídeo que xa tivo repercusión e tal e cual, eso quere decir que a xente, pois, oye, atrae o galego, e seguramente moito do público que ti teñas non escoitou falar galego na puta vida. No. Pero falle gracia ou gustalle e tal. Todas estas cousas, sabes, normalizar o galego en todas as facetas é algo que a Real Academia leva loitando moitísimos anos e de repente chegan dúas personas e fan moito máis traballo nun ano que eles en 20, sabes? É que, Entón iso mola moitísimo. por exemplo, o traballo que fai eso, Esther, que é unha maravilla o que fai, é unha animalada o que fai polo galego. Totalmente. Como digo, eu síguenos xente incluso de fora. A ver, o 90% é de Galicia. Sí, está claro. Pero habrá xente de fora, xa hai xente de fora, a ver, ten chegado comentarios de dicirme, non te entiendo nada, pero me haces gracia. Claro, correcto. Dale, pois Pois xa xa está. outro, sei que me di... Traballo feito, traballo cumplido. Me podes dicir, sobre todo os vídeos estes de non se dice que, bueno, as que os levei aos de que nos viene revelando. Ese sí que o público, o sea, sobre todo fora de Galicia, sí que me ten dito, sabes, como hostia. Sí que ten chamado Escaralleime vivo, co primeiro deses escaralleime vivo. Cando me puxeron ali na oficina, escaralleime vivo. Pues Mira el Gabi, o sinvergüenza este, mira como lo está petando. No, gustoume moitísimo, alegrei un montón. E joder, de ter ali moitísimo máis. Hostia, vai unha ilusión, para min foi, Dios mío, la virgen, foi a panacea pura e dura. Eu xa dixen, bueno, eu xa fixen, de feito, para min
Xa, No, badaladas. que- Cuidado, badaladas, Xosé Ramón. Badaladas con Xosé Ramón. Gabi, badaladas con Xosé Ramón. Montemos esa campaña. Veña, axudádeme, chate, aí. Hashtag Gabi Badaladas con Xosé Ramón. No, poñamos a Xosé Ramón primeiro, joder, por por respeto. favor, por favor. Badaladas Xosé Ramón con Gabi. Que Veña. desde aquí, o sea, que dende aquí, eu teño falado así con Lucía, con todos os que pasaches por aquí que están no mundo da televisión. Sempre lle pregunto quen pode ser o sucesor ou a sucesora de Xosé Ramón Galloso. Eu teño un par de candidatos. O sea, sí. Sorpréndeme. O primeiro eres ti. No, para min das o puto perfil, tío. Pois eu agradezo, non me pode facer máis ilusión. Non me pode facer máis ilusión o que me estás dicindo. Eres, en serio, para mí eres adaptas a todo. Eres o que, o sea, eres un camaleón. Porque aparte todo o que se che bota, ti pum, aparte sabes estar. E podes estar dicindo, hola, que tal, meus televidentes, que tal, tal. E pois fala comigo e di, me cago en tu puta madre. Eso é increíble. Eso é a hostia. É a hostia. Porque cando foi o de Hai Caldo, isto é unha crítica bueno, vi un par de programas, vi un par de cando tal, dixen, hostia, tal, porque de feito cando vi o de Hai Corentena dixen, hostia, peste, o de Hai Caldo. Non é o de Larpeiros, porque o Larpeiros pouco teño visto, tal, sonaba sí, no, claro, pero sí que o de Hai Caldo, que era un máis parecido a La Resistencia, non? O sea, un late night, un late sí. night, así en plan tal. Despois puxeron un late night, pero en teoría si era unha idea para ser así un late night que se eu quero che facer unha pregunta. Contame. Tiñas moita presión pola parte de arriba, en plan rollo moito guión por detrás ou algo así, ou tiñas bastante libertad en facer o programa? Non te quero meter un compromiso tampouco, Se non quero non respondes. A ver. Pola calle, no. Pola calle, no. O sea, a calle, pois o único que facía era revisar os programas antes de emisión e tal. Despois, as entrevistas eran 100% miñas. O único que era 100% meu no programa eran as entrevistas. Eu niso sí que falei no co equipo e dixe, mira, vale, entrada de programa, monólogo, todo iso, tamén por tempos, Gabi, porque é que podemos, se tes 3 horas explícoche todo o Hai Caldo, pero bueno, que hai moito que explicar. Pero eso, as entrevistas eran 100% miñas. Eu identifícome 100% coas entrevistas. Fíxenas como eu quería, preguntei o que me deu a gana, fixen o que me deu a gana, cantei desde rap ata fixen abdominales, as entrevistas sí que eran 100% miñas, e intentei seleccionar un pouco dentro das posibilidades as personaxes que entrevistaba. É complicado, un programa sen presuposto como era aquel ou un presuposto low cost, pois traer a grandes figuras, e conseguimos traer algunha, quero dicir, ainda así conseguimos, o equipo era tan boa xente que conseguimos engañar a algún, sabes, para que viñera, porque non se lle pagaba os invitados, bueno, era unha serie de condicións, sabes, que era complicado que alguén importante aceptara. E máis nesas datas, porque claro, si que hai xente que che di, vale, pois dentro dun ano vou. No, pero tiña que ser, é que gravámoslo todo, Gabi, gravámoslo todo, e non o vas creer, gravámoslo todo nun mes e medio. Todo o Hai Caldo, os 10 programas de Hai Caldo graváronse nun mes e medio. Eu gravaba o día 2 programas de Hai Caldo, con todo o que conleva facer 2 late nights nun día. Vaya matada. Alucinas, o sea, alucinas. Foi a experiencia probablemente profesional, unha das experiencias máis bonitas que vivín e que vou vivir na vida, pero tamén máis agotadoras tanto física como mentalmente, como psicolóxicamente. De verdad que eu acabei exprimido totalmente. Entón, claro, o resto, o que me preguntabas, que ao final fui pola rama, nin contestei. Por tema de que eu non me podía facer cargo, nin Paulo tampouco, de todo o contido, tanto as entradas de programa como os monólogos, aquela cousa que facíamos de repasar noticias, eso estaba guionizado por alguén que non éramos nós. Pero sí que o resto, o tema entrevista, era 100% nós. É que, se ti chegas a ter rollo algo teu, 100% teu,
sin censura. Imagínate, ese mundo de utopía e tal. Ese Unha cuarentena. Sí. Se tuviéramos Aí unha está o cuarentena na éxito. tele... É que Sí, sí. aí estamos. É que, a ver, eso é inviable, Eso é inviable. No, É sí, inviable. totalmente. Pero Somos conscientes, somos nos intentamos... somos- Tamén é certo que eu, se o fixéramos agora, cambiaría moitas cousas, porque quizáis non fomos conscientes do que tiñamos entre mans, ou quizáis pensamos que co noso talento seríamos capaces de cubrir todas as carencias que tiñamos, quizáis poderíamoslo facer con máis tempo, con marxe máis tal, pero claro, traballando, como che digo, nun mes e medio, 10 programas de unha hora e pico, con 2 entrevistas, con espectáculo, claro, vese moito na evolución. Se ti ves os 2 últimos Hai Caldos, son o Hai Caldo que queríamos facer. Se ves os 2 últimos, ese era o programa que queríamos facer, pero non chegamos a facelo ata o final, porque polo tempo foi imposible. Cando conseguimos engranar todo, eran os 2 últimos programas xa. E os 8 que viñeron antes, pois, eu estou moi orgulloso do que fixemos, co tempo que fixemos, cos medios que fixemos, pero se me preguntas, cambiarías algo? Cambiaría moitas cousas. Pero bueno, eu sempre digo, só a oportunidade de poder facer un programa así paga a pena todos os sufrimentos. Que son moitos, que eu levo na cabeciña moitos sufrimentos e tal daquel proxecto, porque... ese dato e ollo, acabasme de deixar reventadísimo. É unha locura. Pois eu sinceramente, para min eres un profesional como a copa dun puto pino, dun carballo destos de 800 anos. Estádeme subindo a autoestima hoxe moitísimo. Eu que viña un pouquiño canso, digo, me cago en 10. Podes ir ben teso. Graciña, Gabi. E sinceramente, para min, digo fora de cámaras, e digo fora de... Para min sempre tal, e o segundo candidato sería Rodrigo Vázquez. Claro, pero el xa ten 2 mestres Mateo, claro, eu aí xa non podo competir, macho. Ten outro nivel, aparte... O sea, pero sinceramente... 2 mestres Mateo, cuidado, non os ten nin galloso. Cuidado. No. Hostia, puta. Nin galloso ten 2 mestres Mateo. Como vou competir eu con Rodrigo? No, compites de sobra, pero que dicir... Eu pou bamboleo, nada, eu pou bamboleo. O novo aí... O novo prime time da fin de semana, non? Venres Rodrigo no lugar e sábado eu no bamboleo. No, pero... No, ahora falando sí, falando... Ojalá Xosé Ramón bote outros 30 anos e ojalá Xosé Manuel Piñeiro bote outros 30 anos, porque, joder, é do mellor que tivemos nesta tele nunca. Do mellor, é saber... Eso... Eu teño, tamén digo unha cousa, sempre me fai moitísima ilusión cando me din isto, en plan, joder, o sucesor de Galloso, faime moitísima ilusión. Pero a miña opinión é que o luar sen Galloso non ten sentido. Para min, para min non ten sentido. Outro programa pois con ese formato de venres e tal e cual, seguro que sí, haberá 50.000 profesionais que podan facelo. Pero para min, luar sen Xosé Ramón non ten sentido. É que vai haber aí un antes e un despois, O sea, cando pase eso... É complicado iso. No, é que non o poden imaginar. Eu non me entra na cabecilla. É un icono... Eu levo unha tristeza no corpo como mañán digan, acabouse o lugar. Non pode ser. Pero eu teño a confianza de que Xosé Ramón... Eu falo moito con él, porque últimamente... Bueno, non sei se sabes que últimamente estaba indo os venres ao lugar a gravar con él e tal, a facer como un pequeno resumo e tal. Falo todos os venres con él. Mais, estamos montando un dúo cómico. Por se alguén está por aí algunha comisión de festas, Ramón e o Mangallón, aberta contratación. Así que xa sabedes, se queredes nada, pregóns, o que fa, show cookies, o que fa falta. Xosé Ramón máis eu vamos percorrer as festas cando se poda. Isto digo eu, igual aí non lle fai tanta gracia, pero eu sempre lle digo a él, sabes, falando con él, digo, joder, pois eu creo que despois disto que che queda facer un programa de entrevistas, rollo Gabilondo, sentándote, porque ademais é que un entrevistador é increíble, porque nos cachos que meten no lugar polo medio, que el senta con alguén a falar con el, é dos mellores entrevistadores que hai na tele. Moita xente non sabe, pero Xosé Ramón empezou como entrevistador na tele. Un dos primeiros programas, que agora non me acordo como se chamaba, era un programa no que entrevistaba a xente, falaba pausadamente, un pouco o rollo un rollo, pois, late night pero antigo, claro, pero de tarde, non? Moita xente non o sabe tampouco, pero Xosé Ramón Galloso foi o primeiro convidado de Hai Caldo. Foi o convidado que fixo o piloto comigo.
fixo o piloto comigo, que non se emitiu, só se emitiron cachiños. No primeiro programa Ah, fixemos un recordo. Pero eu pedinlle a Xosé Ramón de favor persoal se quería ser o meu primeiro convidado, o piloto que fixemos, os tres tolos que nos xuntábamos, Emilio Palmeira, Paulo Conde, máis eu, dixemos, vamos facer un piloto, ca axuda inestimable de Javier, o produtor executivo naquel momento de Faro, que tamén sen el tampouco poderíamos facelo, que foi o que nos dixo, bueno, veña, deixo vos o platón unhas horas e metedevos aí, porque se eu non di, aquí non facedes nada que estades tolos da cabeza, díxonos Javier, veña, eu deixo vos o platón, montade e tal, fixemos un piloto, Xemos, a quen chamamos? E digo, pero teño clarísimo. O sea, non sei que pensades vos, pero se o vou presentar eu, o meu primeiro convidado ten que ser Xosé Ramón Gallosa. E ti non sabes, Gabi, a min a pena que me quedou é que iso non este en ningún lado. Ti non sabes o programa que nos deu. O sea, impresionante. é O unha sea, fixo maravilla. de todo. Tocou a gaita, tirouse polo chan, comeu o caldo, tal e cual. Claro, eu con el xa tiña algunha confianza despois das badaladas e tal e cual. Pero tampouco tiñamos unha relación moi tal. Eu creo que desde aquelas pois xa temos unha relación un poquinho máis non de compañeiros e de tal, pero, joder, deunos un programa, Gabi, espectacular. Que algún día, se teño permiso, claro, eso non tería permiso nunca, pero subiría ese programa, ese piloto, porque eso era de caldo. Despois tivemos moitos problemas, moitas cousas, bueno, moitas cousas boas, moitas cousas malas, pero ese piloto era o que realmente era de caldo, que era feito por nosos tres, con tempo para facelo e co convidado que nos queríamos. Que Foi maravilloso. maravilla, que maravilla. Isto é increíble, estou flipando. Sí, sí, Mira, o primeiro é... está dicindo aí, Coque, o teléfono vermello. O teléfono vermello era cando dicía unha barbaridade no teléfono. Claro, ele era o meu padriño. Nós insistimos moito en que se emitira o piloto porque era o que lle daba sentido a todo. Era o que lle daba sentido ao programa. Pero claro, o piloto non tiña, probablemente a tele acertou e non tiña a calidade necesaria para emitir na tele, eu tamén o entendo. Pero quixemos gravarlo de novo con Xosé Ramón, pero entre que tiñamos os plazos tan curtos, que Xosé Ramón pois é un home ocupado, é que probablemente non ia quedar ni a metade de vendo que quedou o piloto, porque tivemos esa sensación con Aicaldo. Aicaldo foi un formato que nos presentamos como isto non vai colar, pero tiñamos ganas de facelo e fixémolo. Despois do Larpeiros Diplomados, que era un programa que facíamos tamén o mesmo equipo, que eu iba polas casas poñendo a xente a prova e tal. Un programa que non que pasamos de puta madre tamén. Pero dixemos, joder, temos que facer isto, tal, non sei que, tal cual. E fixémolo, dixémolo, bueno, pois vámonos mandar a tele. Oye, pois, pero claro, tivemos esa sensación, cando saímos do piloto, mirámonos todos, que ademais toda a xente que estivo ali fixo por amor ao arte. Era xente da produtora Faro, que lles dou as grandes, mandolle un bicazo enorme, que despois fixeron o programa de verdade, pero que o piloto fixeron por amor ao arte. Ninguén plantexou, oye, pois eu por jornada cobro... No, veña, vamos para diante. E saímos todos daquel piloto dicindo, o que acabamos de liar aquí, isto non ten xeito ningún, o sea, ninguén esperaba que saíra nin a metade de vendo que saiu. E todo o mundo dicindo, bueno, pero aquí temos un programa, o sea, temos un diamante en bruto que como teñamos a posibilidade de facelo, isto vai ser espectacular. Wow. E foi esa sensación de cando tes algo importante entre as mans, sabes? Eu acordome que fomos tomar unhas cervezas despois e marchei no coche, e iba no coche dicindo, buah, se hoxe a mañá alguén chámame e dime, ides facer isto no piloto. Digo, mira, vaite deitar, toma medicación, tal cual, sabes? Porque era un rollo moito máis tal. De repente saiu un programa, a xente ría porque trouxemos xente toda, sabes? Un pouco, un espectro un pouco así de xente tal, a xente que se prestou un pouco. A xente escojonada porque tiñamos un animador de público. Por se acaso a cousa tal, claro, por se acaso había que animar a cousa. O tipo non tivo nin que aplaudir, o tipo escojonado co resto, tal cual, o sea, foi espectacular. Foi un rollo espectacular que esa experiencia é algo que polo que paga a pena esta profesión. Pues que maravilla, maravilla. Estamos descubrindo aí hostia, un detrás das cámaras brutal. Estou pegando unha chapa aquí, cojonuda. No, pero brutal, o sea, eso é super interesante. O sea, de feito, me encanta que faledes, o sea, eu saber, a me encanta escoitar as vosas peripecias e sobre todo o que hai detrás e todo. Encanta. A xente fliparía, de verdade. Encanta, pero a xente fliparía vendo a preparación dun programa. Con que ilusión o falas a ti, que aí vese... Buah, que iso foi... Vese que iso foi brutal. E agora, bueno, xa para acabar despois fajo as típicas preguntas aí rápidas vale. No bloque. Volverá a cuarentena algún día?
Boa pregunta, Gabi. Boa pregunta. Pasa que agora xa estás ti, joder. Xa temos Estamos falando máis xente. representación galega aí na franxa nocturna. Non sei, teño que pedir moitos permisos, facer moitos favores na casa para que me deixen volver a... A mí encantaríame, de feito, teño que dicir que a Paulo e a Palme sempre lles estou insistindo en facer algo así e tal e cual, e que non sexa unha cuarentena, porque hai cuarentena dá chollo, Sí. Ti sábelo, e ti que agora tes a cal e tal, joder, dá moito chollo, son moitas horas. E ten sentido se estás encerrado na casa. Sí, Ten claro. sentido. Ten sentido porque Non ocupa hai as horas, efectivamente. Pero claro, é que, facer algo así por amor ao arte, porque claro, todo isto, nós, ademais dixémoslo desde o primeiro, que nós o que íbamos facer era por amor ao arte, nin publis, nin marcas, nin... De feito, non se fixo nada en todo a cuarentena, non se fixo nada que fora promocionar nada. Temos ganas de facer algo, pero non sei, nin sequera en Twitch, é que claro, facer outro podcast máis, eu alucino, todo o mundo ten un podcast. Sí, ahora todo mundo. Todo o mundo ten un podcast, non sei, ojalá podamos facer alguna cousa parecida, porque a comunidade que se creou foi espectacular. Sí, Foi aparte espectacular. aquí tamén en Twitch temos a plataforma Twitch en galego. A verdade é que hai cada vez máis streamers e tal que é unha maravilla. De feito, está Brais do Val tamén aí, joder. Tamén anda por aí. Sí, está aí. Aparte, moi ben, ten moi boa media de espectadores, es de Dios. A verdade é que está moi ben, estou flipando. Está tamén un chaval que se chama Miguel, que é de Mazaricos, tamén, bueno, xa, agora hai bastante xente, aparte, hai de todo. Pois, que pasa aí? Que paguen unha cuota, non? Por os que fomos os primeiros, que estabas aí tamén, pídelles algo. Ti fuches o segundo que facías o programa, a segunda cal, claro. É que aí ao límite, hai un chaval que está na cara oculta que xoga un pouco a Fortnite en galego. Estaba aí, porque fai un ano, estaba aí. Claro, pero xa xogaba Fortnite non é galego. Nós facíamos 100% contigo en galego. Non é lo mismo. Vamos a ponernos serios aquí. Saca los papeles. Vamos a firmar aquí. No, sí, está guai. A mí o que me alegra é que ahora pois que se faga contigo nas redes en galego, que nós fomos os primeiros alucinados cando nos dixeron, oye, que saibades que sodes a primeira cal en galego. No, venga, isto non pode ser. Pois, oye, de verdade, que iso unha pasada. Sí, aquí nós o que sempre estamos peleando, de que, joder, a mí o día que me dixa, porque Brais dunha vez aí dixo, casi chego a 100 espectadores de media. E digo, eu alegrei como se fora para mí, dixo, isto, claro, que iso favorécenos a todos porque ao final creas un público, non? Efectivamente, é mi o día que me dixa, sea Brais, quen sea, un dos que estemos así en gallego, tal, me dixa, hostia, Gabi, estou dudando hasta de deixar de traballar. O día que me dije alguén así, alégrome como se fora para min, No, sí, totalmente. Pero eu alegrareime igual, cando mo contes, eu alegrareime igual, porque iso quere dicir que aquí hai talento, aquí hai curro, aquí hai xente currante, e aquí, ainda por riba, temos un idioma que nos diferencia e que nos fai un pouquiño especiais que de feito estamos firmando, recollendo firmas aquí na plataforma, hai un apartado para poder firmar, para pedir que nos poñan o idioma, que non está, ti tens que poñelo en español porque non hai outro. Pero creo que hai catalán. É que hai o catalán. Que sinvergüenza. Claro, está o catalán e tal, o euskera non está tampouco, Home, que eu entendo programador de Twitch dicindo é que ahora, se me teño que poñer a meter isto en euskera, entendes? Se reventa a cabeza. Pero en galego, joder. Non ten que ser tan difícil poñer unha etiqueta que galego, sin máis. O sea, é iso. Porque se a xente pulsa en galego e ve todos os canales en galego. Claro, agora pulsa en español e... Claro, é que esa é outra cousa. Para toparvos, supoño que será máis complicado. Se houver unha etiqueta en galego, claro. Efectivamente. Pois, cuidado, campaña aí, hashtag. Xa está aí a recollida. Xa está. E somos xa hai máis de 1000 firmas, creo. Pois apuntareime o tema, sí, señor. Bueno, pois vamos rapidamente cas preguntas que son un pouco, bueno,
Se a gente quere preguntar algo aí no chat, que vos estades aí moi... que estou pasando de vos como a merda, pero bueno... Sí, a ver, dime, que fala o chat? Que conta o chat? Conta mal, están rajando, non? Están falando aí de hai caldo, claro, están aí dicindo, bueno, de... que di aí? Bueno, claro, está falando de Canecal, que acabo de dicir, e tocou a gaita, claro, refieres, supoño que a Galloso, Sí. Primeiro catalán, despois euskera, último galego, leva sendo así séculos, aí dis isto. Pois iso hai que cambiarlo, isto, cuidado, deixo nas nosas mans que... Sisto... Si eu mandara, isto, me cago en Xa estaba aquí, xa estaba o gallego, bueno, xa estaba o gallego. É máis, Ibai estaba pichando en galego ahora mismo. É cunha pistola así, ves aquí. Fora de cámaras. Por certo, isto é algo que Necal, pero que saibas que Ibai entraba no Hai Corentena ou deixaba o ordenador pero botaba un rato vendo Hai Corentena, tío, alucinamos un día vendo as estadísticas. Como? Que cho confirma aí que Necal, sí. Ibai entrou 3 ou 4 veces no Hai Corentena a ver o programa. Nos pensamos que era para trolearnos, ¿no? Porque a veces entra en calles por aí e trolea e tal, e raja da cal, ou o que sea e tal. E resulta que no, que entrou aí varias veces a ver o programa e para ver que estábamos facendo no Hai Corentena. ¡Hostia! Sí, ou polo menos eso dicía as estadísticas, que decir, ti cando poses non sabía que estadísticas... podías ver quen te ve. Sí, ponche os grandes... As grandes canles que te viron en algún momento, algo así era. A mí amosaba máis Palme no ordenador, compartimos pantalla, amosaba. E Ibai meteuse. Estou vendo aí, sí, acaba de dicir Canecal, Ibai é de Gref. De Gref non me acordaba. De Gref, Ibai vive... Pero creo que de Gref meteuse unha vez, así, supoño que facendo zapping, imagino que entraría de rebote. Pero sí que é certo que Ibai entrou varios días a ver o... 5 programas, máis do 40% de emisión. Claro, que eso que flipamos, ou a máquina volveuse tola ou estaba aí un rato mirando o programa, escojonándose deste galego que estábamos aquí vindando agora. Pois... Eu cheguei a imaginar a Ibai vendo a sección do jabón lagarto. O sea, dicindo, pero isto que cojones es? Que puta fumada, que mierda se meteron estes, porque, ojo, Estos... Sí, tal cual, tío. Buah, tío, pois, claro que pudo tolear. Pois imaginadevos que daquela vos chega a facer unha raid. Ou algo deso, claro. Non fixo nada, Non fixo nada. Non fixo nada. Claro, pero bueno, que sei. Non sei, ou chiflou o programa, pero sí, 4 ou 5 programas. Intentaxe desfalar con el. Creo que sí, que Canecal mandoulle por Instagram ou por algún lado para ver se quería entrar para facer unha entrevista. Ni puto caso. A ver, hai que saber... Claro, nós cando vimos iso, falámoslo en plan, ao final do programa facíamos unha reunión do equipo, en plan, oye, como foi, tal cual como se fora un programa, a xente debe flipar, porque claro, isto non se leva no Twitch, pero nós facíamos, acababa o programa, conectábamos todos, bueno, como foi, que podemos mellorar, que podemos cambiar, que dixo a xente, organizábamos o traballo para Canecal, vou subir isto, vou cortar outro, e dixo Canecal, coño, pois voulle escribir a ver se temos sorte, fainos unha entrevistiña e tal, e dixo, pois, adiante. Sí. Pero non. Tal cual como vino se foi, claro. Sí, bueno. É o que hai. É o que hai, que vamos facer? O correo de contratación, sí, claro, a ver, si para dos correos... Eu sei que é moita xente. Foi o correo de contratación, claro, non sei. Eu sei que é moita xente, a ver, dirá, bueno, eu que sei, ten as súas movidas, eu que sei. Vamos, a primeira pregunta así de primeiras, algunha vez mandaches desnudos por MMS ou WhatsApp ou o que sea? De torso, deixémosle. Uah, Dios, tes un bo torso potente, Adri. Home, que é feo ahora desnudar, que non pega... Non fagas que me chapan, No, a ver, eu... Bueno, non son dos peores, Cuídome. No, eu que sei, xa sabes, Gabi, que a mí gustame moito o deporte, doulle. Estás ben esculpido. Como di un colega meu, levanto hierros fuertes, que non é certo, que eu non toco as pesas, pero sí, a verdade que me gusta moito o deporte. E mantéñome fitness. Es un chico fit. Adrián Díaz Fit. Suscribidos ao seu canal de YouTube que... Escoitas, descubrín outro día al chico fitness. Dios, por favor! Chico Fitness, se non mirachedes é unha canle de Instagram, non? Creo que sí. Sí, ten moitos sitios, pero fai un mismo. Non sei, eu viro no Instagram.
a mí recomendaron por Instagram, puxen un par de vídeos, explotou a cabeza. Dixe, este tipo ou é un puto genio, ou é un desequilibrado. Unha das dúas cousas, pero eu É penso que é un puto increíble, genio. é un puto genio. Sí, Ese é un fulano, puto porque genio. aparte como enlaza, como... Digo, Sí. pero... Falando de fitness, que voume pola... que se a xente non coñece o Chico Fitness, que se meta aí que Cuidado, brújula, porque porque iso é maravilloso. cuidado porque ides flipar, ides flipar. Sí, cuidado, sí, tomar a medicación antes de entrar, sí. Fixeches algún trío? No. Pero é máis, nin estiven cerca de facelo, quer decir, non? E molaríache? Pois... É moito traballo. Dígocho eu. Dígocho eu. Quero dicir, porque si son 4 ollos escrutando, quero dicir... No. Non é unha cousa que se algún día, veste na situación, polo que sexa tal e cual, igual probo. Pero non é unha cousa que diga eu, quero facer un trío, Dios, como me molaría facer un Esa trío. típica fantasía sexual, no. Hai alguén no chat que sabe desas cousas, aí o deixo. Eu non estou vendo o chat. De feito, solo hai dúas persoas que, bueno, a primeira sí que me confirmou casi, que foi Fátima Mella, está publicamente, o sea que... Dixo que casi, que si. Casi é o que o tipo botouse atrás. En serio? Sí. Era... Es que hai xente para todo. Botouse atrás, o tipo dixo, cojonouse e dixo... Claro, que te imagínate con Fátima Mella. Fátima Mella por aí... O tipo dixo... Quieto. Isto é demasiado para mí. Claro. E pois outro deixoume entrever que foi Toñito de Quen foi? Bueno, dao por feito. Sí. Dao por feito. Aparte tiña a muller de lado. E quintetos de corda tamén. Tiña a muller de lado e fai así, mira, estaba así que a cámara fai. Vale, confirmado. Mira para a cámara e dime. Bueno, teño que che dicir que vivín como unha auténtica estrella do rock. Claro, é que Toñito de Poi fixo cousas que nós só podemos soñar. Sí. Por certo, gran convidado do Hai Caldo tamén. Brutal. A que liou no Hai Caldo tamén. Ese home a min deixoume tamén forísima, de si. Sí, no, outro crack, ademais un amor de home. Sí, me encanta. Un amor de home, hai que dicilo. Tengo que mandarlle un correo porque díxome de... vai presentar disco en solitario. Xa está sacando tal... E quere aquí facelo aquí. Que guai. Falou tal. Pois iso eu estarei de espectador para ver iso. A ver, temos que falar aínda. Teño tantas movidas que xa... Cuidado, que che manda unha caixa de cervexa. Que agora fai de todo, fai licores, fai cervexa. Que teño que comprala aí. Cuidado, a cervexa cojonuda. A amiga que me trouxe ao programa, que por certo, bebina durante a entrevista, que non sei se estaba ben feito ou non, pero bebina durante a entrevista porque tiña que beber para entender todo o que me estaba contando. Pum! Sí, no, empezou claro, pero Toñito que ademais falache de todo, é un tío que sabe de todo, que podes manter unha conversa con ele do que queiras. Flipas. Bueno, xa de Canecal, non sei de quen falades, a verdade. Xa. Mentiches algo... Como di no meu pueblo, xa te entendo, xa. Mordeu tocán, sí. Mordeu tocán, sí. Está calado agora, Non, me extraña. Mentiches... Ten moito que calar. Sen máis, é que eu non veño aquí a contar cousas de intimidade da xente do chat. Non vamos a convertir nin dos amigos, que é peor aí. Pai. Dime. Mentiches algunha vez para ligar? Sí. Vale. Algunha vez non, moitas. Moitas. Antes de ter uso de conciencia. Vale. Antes de ter raciocinio, quer decir, antes de ser persona. Antes de ser persona, sí. Pero acórdome que con 14, 15 mentía moito coa idade. Moito coa idade. Porque eu era un home xa grandocho, quer decir, eu era igual de grande con 14 que agora. Sempre me gustaron as mulleres maiores. Daquelas, sobre todo daquelas rapazas de 20, 21, tal, atraían un montón, sabes? Mentí un montón ca idade, macho. Cantas anos tes? 18? Cumpro 19 e tiña 14. Sí, barbaridades así dese tipo. Pero ti medraches enseguida. No, flipo. Sí, bueno, é outro tema. Sí. Ti petieres unha máquina, eu estou flipando, Mira, eu unha cousa, dábaseme mellor antes.
Dábase mellor antes que agora, cala a boca, anda, cala a boca. Bueno, e se foras un can, que raza serías? E a boa pregunta, eh? Boa pregunta. Que can sería? Pastor alemán. Estaba pensando eu. Pastor alemán. Véxote como un pastor alemán, véxote. Pastor alemán. Sufre moito das patas, pero pastor alemán. Véxote, Pastor alemán. pastor alemán, pastor alemán. Mm. Eu sería o típico palleiro, eh? Pero os palleros todos teñen algo de pastor alemán, por estadística. Sí. por árbol general. Sí, sí. Mira, a miña señora de Canaria e ali os cans de palleiro chamanlle mil leches. Les llaman los mil leches. 1000 leches. Ah, polo... Claro, mil leches, claro. Efectivamente, mil leites. Por iso che digo que o palleiro final é un mil leches. Co cual algo de pastor alemán ten que ter. No, o sea, jote, no. É duran a Dios, eh? Porque quero Buah, dicir, os teñen palleiros. Eu os moitos... mellores cans que tive na vida, agora Sí. falando serio, cans de palleiro. Sí, sí, De sí. feito, a miña cadela que leva con nós 12 anos é unha mestiza, un cruce que tamén é unha mil leites tamén. É a mellor cadela que tivemos nunca, a que máis me durou de lonxe, a que mellor está, ten 12 anos e parece que ten... Todo o mundo me pregunta, é un cachorro, tal, o sea, que imagina. No, va, pues... É que sí, É sí, can sí. de palleiro, claro. De feito, os de... Bueno, claro, agora hai unha raza que é can de palleiro. Can de palleiro, Entón, a xente- sí. Claro, entón igual a xente confunde. Claro, na miña casa, can de palleiro é o can sen raza. Sí. Claro, sí. pero agora que resulta que o can de palleiro é un can con raza. Que sí, con raza. Que de feito, os de raza pura teñen mogollón de problemas, casi sempre. Normal. De Claro. Porque feito, normalmente son todo cruces raros. Sí. Non, as razas así moi de pedigrí e tal, normalmente son moita mezcla de xenes e tal, e todo iso ao final, pois, acaba como acaba. Hostia, non sabía eu eso. Eu diréis isto, pero o verdadeiro can de palleiro é o do anuncio do Gadis, o pastor galego. Solo que ao final Sí. chamase o palleiro... Hostia, non sabía. Sí, ademais, Otavio Villazala, que era o dono dese can, Ajá. Otavio Villazala, que por certo morreu hai pouquiño, o pobre, hai 2 ou 3 semanas morreu o can de palleiro do anuncio do Gadis, que era de Otavio Villazala. E foi un dos precursores de sacar esa raza, Hostia, o sea, de que se sabía. recoñecera a raza de can de palleiro. Sí, a verdad. É que é un can fermoso, así como con esa cor a palla, porque ten cor de palla tamén, o sea, é curioso. Efectivamente, que sí que ten un color así... Sí. Pizza con ou sen piña. Sen piña, pero vamos, delito. No te fíes de alguén que le echa piña a la pizza. Marchas, xa sei. Tortilla con ou seu cebola? Tortilla con ou sen cebola? Tortilla dame Juan. No, decántate. Con ou sen cebola? Con. Podemos falar, entón. Tortilla do que lle bota piña a pizza? Un segundo, Adri. Gracias, Garmo, por esa pedazo sub. Gracias, Garmo. Garmo, vamos. E mira, estás dando as gracias, Adri. Eso que os cartos é vos eu. Vamos. Espero unha cerveza algún día. Sí, bueno, está. Moitísimas gracias, Garmos, por ese pedazo sub e por depositar a tua confianza en min. Si é acertado ou non, xa é outro tema, pero... Eso xa non te compete, non? Pois volvendo ao de antes, sí. O sea, a min gusta a piña. Non lle boto a propósito, pero sí que me gusta o sabor da piña. Pero a mí tamén me gusta a piña, pero na pizza gusta a piña. Sí. Joder, vale. Sí. Joder, vale. Bueno. Non podo ser perfecto. Ia dicir, no, tamén é certo, ia dicir unha animalada, pero total. Quero dicir, hai cousas peores que botarlle piña a pizza, joder, as cousas como son. Sí. Ademais, eu se teño moita fame, trame unha pizza e trae piña, vai para dentro tamén. Non é unha cousa que diga, no, morro de fame, pero a pizza con piña non a como. Mete a piña polo sí, cu. pero creo que non... Creo que é un pouco de falta de criterio organizativo. Mira, como dicía un xefe meu que ao que teño moito cariño, cando vía así algún plato feito que lle botaban moitas cousas así, sabes, tal e cual, dicía, isto está feito por un neno de 6 anos encerrado na cociña. Pois iso é que as pizzas con piña fainas un neno de 6 anos encerrado na cociña. Dito isto, pasamos a seguinte pregunta. Sabes o que acaba de pasar agora tamén? Pasou. Hai división no chat, Bueno, así, aparte, porque a carta que salta é que estou atendendo a ti e lendo ao mesmo tempo. E colle, di aí hai cousas peores que a piña para botarlle a pizza. Por exemplo, un puñado de terra. Correcto, correctísimo. Vale, e despois, que pasa?
que aquí o meu querido, esta é unha persona encuberta, un alter ego que teño aí, que se chama Puto Fulano, acaba de tirar 50 bits. 50 bits é a moneda virtual de Twitch que se traduce en 50 céntimos. O sea, 50, cada bit é un céntimo. Sí, sí. Bueno, está, Eso está entrando así no teu bolsillo. Non entra, esa non entra directo á cuenta. As donacións sí, as donacións entran directas á cuenta, pero a bloque, non pasan por Twitch. Pero esta sí que pasa polas mans de Bezos. E fai Bezos. Isto sí. para mí, isto para ti, isto para mí, isto para ti. Efectivamente. E eu teño un robot que se chama Conchita, teña contratada, teña explotada, de feito eles danlle de comer, teña no sótano e saca de vez en cando. Escoita, pero vamos a ver unha cousa. Conchita, cal é a función de Conchita? Pois leerme os mensajes que escribe a xente que tira pasta, escribe os mensajes e escoítase falar. Escoítalo. Pero escoítalo ti. Sí. Vale, escoítalo ti, non o escoitamos nós. Ti no, eles, o resto sí. A xente que está no chat sí que a escoitou. xente no chat, vale, o sea que acabamos de escoitar falar a Conchita. Sí, puxo. Vale. Mete a piña polo cu. Correcto. Conchita, que ben falado. É que cando un fala ben. Pero este mes un cobra. Gabi. Este mes un cobra. Conchita, ti non te preocupes, non che a faltar de nada. Conchita, non che a faltar de nada. Bueno, outra pregunta. Alguna vez fixeches algo ilegal? Sí, joder, claro, sí. Podelo contar, sí ou non? Esa é outra pregunta, vale. das que conta, non? Esa é outra pregunta. Sí, claro, que fixen cosas ilegais. Non moi ilegais, pero sí ilegais, claro. Vale, deixámoslo aí. Sí, para que vamos a... Ese que foi o último que buscaches en Google. Joder, pues digo, ahora. Igual a túa canle de Twitch, A ver... O sea, non vas creer. Van der Poel, o ciclista. Con algún objetivo? Saber se pone el que engañar a última clásica. É unha chorrada do grupo que temos. É unha chorrada. De aí Canecal, o Chico Fitness. Chico, efectivamente. Pois Van der Poel e despois teño por baixo o Maps e Meteo Galicia. Meteo Galicia sempre está aí. Meteo Galicia eu creo que sempre está aí. O Maps e o Meteo Galicia. A verdad que é raro, é un historial bastante normaliño. Vale. Despois a ver na pestaña de incógnito a ver que hai aí. Pero eso existe, non me jodas. Sí, bueno, claro, que máis dá? Se non me ordenador non entra ninguén. No. É dicir, é o incógnito ata que teña fillos, quero dicir. Aí estamos. Se puderes pedir un desexo, cal sería? Joder, Gabi. Joder. Xente, esta é xente, isto... Un desexo. Saúde pros que para min e para os meus, sí. Saúde para min e para os meus. Que é o que máis che gusta dunha persoa? O que máis me gusta dunha persoa, pero falamos físicamente ou en xeral? En xeral, o sea, de personalidade, máis de cara a personalidade. Que che faga sentir a gusto. Ese rasgo que máis... Sen dúbida que cando estés con esa persona, home ou muller, el faga o posible ou ela faga o posible porque ti estés a gusto. Ese tipo de xente a min, flipame. A xente porque costa o mesmo facer sentir ben que facer sentir mal. O esforzo e o sacrificio é o mesmo. Entón, cando atopas con alguén que é esa persoa que sempre intenta que todo o mundo este ben, que a xente este a gusto con ela, para min iso é o máis importante dunha persoa. O resto, pois nada. Moi boa resposta, É o primeiro que dá así un... Estou flipando, verdade? Eu valoro moito iso, A xente que intenta que estés a gusto e que crea un clima de que che apetece estar, porque hai moita xente tamén mustia polo mundo, joder, iso é unha pena. Eres feliz? Razonablemente. Sí? Guai, gústame. Razonablemente. Basta. Podería ser moito máis e tamén moito menos. A felicidade... Esta pregunta é moi difícil, Sí, razonablemente. Son razonablemente feliz. Se tuveras o poder da invisibilidade, a quen espiarías? A Xosé Ramón Galloso. Sabío.
Sabío. Que sabío. Dixo, Home, había que dicilo, había que dicilo. a ver que fai este home. A ver que fai. De onde lle ven o superpoder? E agora vouche facer as típicas preguntas de cosecha da casa que algunha xa saberás. Pero esta pregunta non pode faltar aquí. Venga, non terá que ver con planeadoras. Crees que pode entrar cunha planeadora de 6 metros de eslora na praia das catedrales? Pois vou dicir unha cousa. Si entre as 12 e as 4 que hai marea viva, sí. Si entre as 4 e as 6 da mañá do día seguinte que hai marea baixa, no. Vai cargada, No, o mismo. O mismo. A auga, o que fai é que flota. Co cual, por moi cargada que estés, se non pasas a línea... Si pasa moita línea de flotación, vas para baixo. Xa non entras de ninguna maneira. E se aguanta a línea de flotación, tes a resposta perfecta. De 6 a 12, máis ou menos, sí? podes entrar. Depende das lúas tamén. De 6 a 12. 6 da mañá, pero cantos kilos levas? Eso non podo dicir. Escoita, vale, pois dime, cantas furgonetas están esperando na praia das catedrais? E xa fago unha regla de 3. 10. 10 furgonetas? Sí. Eso... Ten moitas lagoas, Gabi, ten moitas lagoas. 10 furgonetas xuntas esperando ao lado dunha praia, chámame parvo, pero... Eu vou con todo. Eu non me ando con parvadas. Sí. No, pero a Guardia Civil tamén vai con todo, A Guardia Civil vai con todo tamén. Pon aí un arroba policía, está frotando as manos. Arroba policía. Digo unha cousa, 10 furgonetas seguidas unha detrás da outra, ou eres o goberno ruso, ou cheira chamusco, Vale, podes falar ruso. Se falas ruso, cojonudo, pa diante. Está aí a peña, bueno, tío. Desculpade que acabo de chegar. É Adrián Díaz Marro. Non eres Adrián Díaz Marro. Marro, no, por agora no. Son Adrián Díaz García. Vale. Pero gustaríame saber quen é Adrián Díaz Marro. Pero tamén agora. Vale. Pode ser que che diga Adrián Díaz Marro, que Marro? El Mar Barro, ou calquera cosa así. Sí, é verdade. Daqui espérame calquera cousa. Hola, Xan, que tal? Por certo, Rubén, gracias por esa raid de 4. Benvidos aos que estades chegando. Unha boa... Hai xente chegando agora. Sí, pero bueno, estamos acabando, o sea que... Que pando de sinvergüenzas. Unha boa verbena ou ir de pubs? Verbena. No, verbena, sen dúbida. Como dominicano ¿Cómo? Panorama. Vou dicir Panorama, pero por Fátima Pego. Xa sabía. Apaches detrás da iglesia, ti? Sen dúbida. E detrás do Non me palco? acordas, isto acabo de dicir, sen dúbida non me acordas, pero seguro, porque en todas partes hai unha igrexa e por detrás da igrexa hai moitas cousas. Que Sí, seguro. aí é un sitio... Seguro. E detrás dun palco dunha orquesta? Debaixo sei que non. E por trás non se sabería dicir. Supoño que como o da igrexa, que hai tantas cousas detrás do palco, seguro, pero non sei, non me acordo. Posiblemente. Posiblemente. Ti eres dos que Maybe, perhaps, que me gusta moito a mí o tema este. Maybe ou perhaps, que sería? Pois o que queiras, claro. Maybe. Ti eres dos que limpou o cu de pé ou sentado? De pé, sempre. Hombre! De pé, sempre. Ademais, é que flipo que a xente que o fai sentado. É que eu camiño en verga... Joder, é que camiño en verga... De verdade, é que non sei como... Pero que nin siquiera sei como podería facelo sentado. Si por diante, si por trás... Meus! Dúbida, tío, dúbida. Sí. I Nunca na vida... bro. Creo que algunha vez intentei limpar o cu sentado e foi un puto desastre absoluto. Xa dixen, non pode ser. De pé, sempre, 100%. Estou flipando. É que a peña dime, como carallo faz ti para limpar o cu de pé? No, como carallo facedes vos para limpar o cu sentados? Grande, Adri. Como, por donde, por trás, por diante, como metes a man sin tocar o lavabo? Que iso non é higiénico, joder. Estás metendo a man onde acabas de cagar. Creo que isto que é. Sí, está claro que non puse aí a merda, pero xa saiu. Quero dicir, onde caeu foi onde estás metendo a man. Que grande. É unha explicación que acabo de dar agora, pero igual non ten moito sentido. Bueno, acaba de falar... Que dio Chal? Acaba de falar con Chita outra vez. Outros 50 céntimos. Non tedes nin puta idea. Levantar a cacha de medio lado e fora. No último caso, tirar de bidé. Sí, home, o do bidé. Sempre me chamou moita atención o tema do bidé.
Tamén teño unha dúbida no vídeo. Para diante ou para atrás? Como te pos? Mirando para a parede ou mirando para outro lado? Como se utiliza un vídeo? Eu creo que dándolle a espalda á parede. O sea, sentándote co grifo detrás, Claro. pero clavas o grifo no cu, muchacho. No, se te pos... Bueno, no meu... Eu collo no vídeo, O sea... Joder, pero eu sempre, sabes, vexo o grifo apuntando desafiante, a mí non me dan ganas de poñer o cu para atrás e ir cara ao grifo, sabes? Eu tamén, o sea, que dicir... É que, joder, non entendo tampouco. É unha cousa... Eu si empregar a bidet, que polo de agora nunca fixe, pero eu faría para diante. É dicir, eu poñeríame cara a parede... Bueno, creo que isto non lle importa a nadie. No. A verdade que non. No, eu creo que estamos aquí falando de como limpar o cu. Hostia, aí está debullador. Non sabedes usar un bidé. Cajo en Dios, depende de que queires limpar, poste para diante ou para atrás. Home, a ver, vamos a ver. Vale, ahora entendo máis a cousa, claro. Pero... Estás quentando aí, No, debullador, átate, que xa cambiamos de tema. Tranquilo. Por certo, Garmos, o que acaba de dar a sub, está dicindo, supoño que non te acordarás de min, pero fai uns meses dixenche que vou ser pai, pois vai ser nena. Felicidades, Gar. Felicidades, papá. Pa ti, joder. Ademais ter filla, porque se tiveras un fillo non ter nada, porque os fillos son darnais, pero as fillas son dos pais, así que goza moito desa experiencia e que todo saia ben, que o máis importante é que saia ben todo, e listo. Aí está, eso é importante, eso que sale todo ben, que... Sí, no, está claro. Tanto para a nena como para a mamá, que aquí as dúas son as perjudicadas. A mamá loitadora aí, que eso non lle deseo, madre mía, eso ten que ser... Picazo para todas as mamás do mundo. Aí estamos, pa vos. Eu estou sempre aí con elas aí, bueno, eso sona mimado que acabo de dicir. Sí, a verdade, Gabi, baneo absoluto. Out of context, ahora Gabi, está con mamás todo o tempo. Sí, totalmente. A ver, vais a cambiar o título do... bueno, igual. Iba a dicir, o meu traballo e ahora vou na cajar máis. No, vale. Pero es mestre das nenas, non dar mamás. Sí, pero bueno, entre todas cos papás e cos mamás, vale? Non me quedo solo cas mamás. Vale, pilla vas. Pero igual as mamás facen máis caso que os papás. Bueno, claro, é o que ten ser o único home da escola. O sea que... Eres o único home da escola? O único home da escola. Madre de Dios. Bueno, está o cociñeiro, que agora temos cociñeiro, entonces... Tamén... Pero entón tens que ser a cousa máis desexada en kilómetros a la redonda. Eso é como xogar un mundialito 4 contra 1. Sí. A mí, de feito, mira, os meus colegas, isto van a dicir, que cando estaba na carreira, magisterio infantil, o porcentaje de mulleres home está desequilibrado, obviamente, é un alto porcentaje de mulleres que de homes. E o último ano de carreira éramos 4 homes e 110 mulleres. Hostia. Chegalle ben, sí. A porcentaxe podemos decir que non está equilibrada, non? No. Pero eu admiro moitísimo a xente, teño que dicir, Gabi, que traballa con nenos, tío. Sí. Que teñas esa vocación e que traballes con nenos, para min é unha pasada, tío. Cando vexo a xente traballar con nenos e facelo con cariño e tal e cual, para min é unha cousa que me xera unha admiración espectacular. Como a xente que traballa con ancianos. Con ancianos tamén. Joder, e o fai ben, tío. Cando vexo a alguén tratar ben a un abuelo, unha abuela, tal... tratarlo con cariño, joder, para mí iso son, de verdade xo digo, isto non é populismo barato, é algo que me emociona, ver iso é algo que me emociona, porque eu sei que eu non sería capaz nin de ter esa paciencia, nin de, non sei, que non sei, a mí emociona ver, sabes, a xente que trata ben os nenos, a xente que trata ben os maiores, para mí, cuidado, chapó. A ver, trátame ben os nenos, Gabi. Sabes a ilusión que vou traballar? Non, é que flipo, eu de verdade con vos flipo, cos mestres, sabes, de nenos pequenos e tal, de verdade que vos admiro un huevo. Que eu creo que son peor eu que eles, pero... Sen dúbida, seguro. Eu paso moi ben. Hostia, la virgen. Jalloso ou Piñeiro? Bueno, tío, aquí vamos a ver. A ver, eu teño moito cariño os dous, pero bueno. Pero mi ídolo é mi ídolo. E ora... Nunha pelea a hostia limpia entre Jalloso e Piñeiro, que penses que ganaría? Rollo xóvenes... Bueno, full. Os dous... No, eu impediría esa loita, impediría esa pelea... Impediría esa pelea, no se poden pegar. Non se poden, o sea, é que non se pode pegar, non se pode pegar. Esa xente
Non se poden pegar, é que non se poden pegar. Non. Sabes o que? A maioría, hai xente, eu descubrino, o sea, sobre todo aquí facendo estas charlas, que, bueno, din, apostan por Galloso, case a maioría da xente. E dime que é campeón gallego, campeón de España de lanzamiento de martillo. Creo que foi universitario. Campeón universitario. Creo, non sei, preguntarei a próxima. Non teño ese dato claro. Non teño ese Entonces, dato claro, claro. dixeron, joder, no, é que Galloso foi campeón dalla, e, bueno, gana fijo. Hostia, tío, dixo, hostia, non sabía. Non creo, dime unha cousa, é que non creo que Xosé Ramón chegara a pelearse con ninguén nunca, de verdade. É que non creo, non creo. É que Xosé Manuel tampouco, No, Xosé Manuel tampouco. vexo. Pero sí que Xosé Manuel, pois, véselle, non o sei, pero véselle unha persoa máis con carácter, así, máis tal. Pero eu creo que Xosé Ramón non se chegaría a pegar con ninguén nunca. No, de feito... Ella preguntar se tivo algunha liorta. Vou preguntar. Por favor, a ver se cando vexa ella preguntar, oye, Xosé Ramón, ti alguna vez acabaches a piñazos por aí adiante? Tiveches algunha festa que se torceu, alguna cosa? Voulle preguntar, teño curiosidade por iso. Eu quero saberlo. Hecho contar. Por favor, dimo, se che toca ahora mismo Euromillones, que sería o primeiro que farías? Que sería o primeiro que faría? O primeiro. Bueno, vamos flipar, home, o primeiro flipar. Pero... No, o primeiro, sí, o primeiro asimilar. E o segundo, pillarme unha cogorza espectacular, sen dúbida, sí, pero espectacular, E tirías un proxecto super tocho de invertir pasta? Sí, Si se me ocurre algún donde invertir pasta, sí. Sí, sen dúbida. Tería onde gastalo. Se a pregunta é, terías onde gastalo? E dous premios deses tamén. Sí, tería onde gastalos, sen dúbida. Además, eu sou unha persoa que sempre tivo ganas de facer cousas pola miña conta, de invertir e tal, e de ter esa posibilidade de emprender algo. Sí, gustaríame emprender. Eu non sería da xente que diría, deixo de traballar, e como se organizo ben os cartos, vivo toda a vida. Eu tampouco. Non. Eu veño aquí a facer algo, non sei. Sí, eu de feito teño que sentir realizado. Eu sou unha persona que... Claro, sí, totalmente de acordo contigo. Totalmente. Cal é a túa canción favorita do Xabrín Club? Pode ser que sí, pode ser que non. Hostia! Sen dúbida. De Víctor Coyote aí a bloque, tío. Sen dúbida. Hostia, eres o primeiro que di eso. Pode ser que sí, pode ser que non. Pode ser que sexa, pode ser ou non. Pode ser da nosa ou doutra galaxia. Pode ser das gafas que non mire ben. Perfecto, mañán. 100%. Víctor Coyote, referente. É que a maioría non todo é o que parece. Mítica. Non todo o que parece. Non todo é o que parece. O que parece, amigo. Sí, vale, xa sei. Sí, é iso. Ou a de que estou na lavadora. Tamén, eses están aí e tal. Pero a de pode ser que si, pode ser que non é o primeiro que me dices. Para min, esa e outra que era a de Adarbicis. Como se chamaba? A de aí vai pistón. Deixámola rodar nas curvas. No, enriba de bicis pequenas, vimos do monte. Esa era maravillosa. Non me acordaba disso. É máis, cantábamos meu irmán máis eu, cando éramos ben pequenos, dormíamos en literas, facíamos un programa ficticio de radio polas noites, que se chamaba Queimalle o palleiro. E facíamos, sabes, entre os dous, el dormía arriba e ben baixo, e facíamos eso. Facíamos un programa de radio e íbamos falando os dous. Non sei, quemamos o palleiro, non sei que tal cual, temos actuación de, non sei de que gane esa canción, o do Xabrín Club e tal, e poñemos os dous a cantar a Vimos do monte, deixámola rodar. Pero isto ás 11 da noite, imagínate meu pai entrando na habitación repartindo zapatillazos como animal. E con toda a razón do mundo. Un pouco debo, pobre. Son Goku ou Arale? Por seguimento son Goku, por gracia Arale. Se non, Bulma. Bulma es Dios. Sí, sen dúbida. Esa é Bulma? Bulma, tío. Ostras! Pois sí, Bulma referente, ídolo. Pratos combinados ou mareas vivas? Boa pregunta, máis. Está ganando mareas vivas. Vou dicir unha cousa. Eu a pratos combinados teño moito cariño porque coñezo, bueno, eu un dos meus, por non dicir o meu primeiro xefe de verdade da tele
é un dos creadores de Pratos Combinados, eu tiña un cariño espectacular a Pratos Combinados. E máis diría que é a segunda favorita miña de sempre, pero a primeira é Mareas Vivas, Mareas porque é Vivas. a primeira serie galega que fixo que Adrián Díaz se sentara todos os luns ás 10 da Oh, noite a ver unha oh, serie galega. Foi a primeira vez, a miña primeira experiencia na vida. Ademais, acórdome que era na época de Compañeros da Antena 3. hostia. E tiña dúas citas a semana diante da televisión. Unha era o luns Mareas Vivas e outra creo que era o xoves ou tal con Compañeros. Foi a primeira serie galega que fixo que eu me sentara diante da tele, estivera mirando o reloxo e dicindo, van a ser as 10 tal, para ver unha serie na tele. Mareas Vivas de Brutal. Porto Zas. Brutal. O mar que Para mí non foi levar. foi unha serie que revolucionou tamén, porque empezabas o sea, a primeira serie na que inclúe a geada e o seseo. Sen dúbida. E se Moi falas ca xente natural. que a fixo, e se falas coa xente que coa fixo, son conscientes. Tamén é certo que tiña un traballo lingüístico espectacular, era. Tiña un lingüista todos Animalada. os días en riba Animalada. deles para que todo fora como tiña que ser, como se traballaba. Bueno, antes había máis medios e traballábase de outra De maneira outra na tele. maneira. Pero espectacular. Eles son conscientes do que fixeron polos dialectos e polas variedades dialectais do galego naquela serie. Para nós foi como ver, non sei, Crónicas Marcianas, poñerte diante da tele e ver aquelo, sabes? A xente como a ti, contando historias como a ti, pero con acentos diferentes, tal. Acórdome de Camila Bosa con ese acento latinoamericano falando galego, que era todo como surrealista, espectacular. Para min foi espectacular. Acórdome moito daquelas variedades e de xente iso, como Camila Bosa, por falando con ese acento latinoamericano en galego, dicindo, joder, é que o galego É pode falar brutal, todo sí, o de mundo. Camila, é que Sí, sí, sí. é un rasgo, non, de Camila. Sí, Camila, para min tamén Brutal, espectacular, brutal. unha das mellores. Camila está Brutal. tamén, para min, coidado, sí, é que naquela xeración, coidado, é que abriron Moitos. moitas portas tanto para a ficción galega como para o entretemento galego, que foi brutal, e xa hai 20 anos disto, que parece que foi onte, pero hai 20 ou 20 e pico anos de Mareas Vivas. Unha animalada, O máis, creo que fixeron un programa especial polos 25 ou polos 20 anos Ai, sí. de Mareas Vivas, sí, Sí. sí. Hostia. Sí, señor. Xuntarnos a todos en Porto Zas, en Laxe. En Laxe. Sí, señor, No, Laxe. brutal, brutal. Pero historia da galega. Historia da Joder, galega. podemos botar aquí... Puf! Que bueno, cando queiras un día volves e falamos aquí de... Sí, cando me invites, cando me Sí, cando invites. queiras, hostia, cando queiras. Bueno, xa por último, que prefieres? Hostia, o cheiro a esterco ou o cheiro a marea baixa? Eu que cheirei moito esterco. Eu que tive moito esterco pretiño e tiven que sacar moito esterco da corte. Bueno, moito tampouco, joder. Prefiro a marea A baixa. marea baixa, sí, A marea baixa. todo. Sí, a marea baixa. E bueno, falta unha pregunta. Crees que Manu é a hostia? Creo que... Manu é a hostia. Que Manu? O teu Manu. Sí, sen dúbida, claro que sí. Espectacular, unha persoa espectacular. Ti sabías que... Ademais, súper especial, Manu, un home súper especial e que a verdade é que se traballa moi ben con A ele. mí parece increíble. O sea, que o traballo ese que hai detrás das cámaras que non se ve é un traballazo. É un traballazo. Sí, son moitas horas e hai que e moitos batacazos que se levan para poder sacar as cousas adiante. Que hai de mandar un mensaje que quero traerlo aquí. Sí, se pode contar, con Manu podes alucinar, é un das mellores entrevistas que vas facer. Pois eu teño moita... Non sei se, non creo que se corte, non se corta. Non se corta, vale, é mellor a No, mí. pero se está a gusto e tal, podes alucinar. Ademais é que Manu é un DJ de la hostia. Sí, déxame lucir tamén. Sí. Escoita, é un DJ que fai espectáculo que alucinas, tío. No Grove, que do Grove, na Festa do Marisco sempre actúa e monta uns pifostios, pero que se lle vai dar mans. E por iso che digo que é moi interesante a labor dun director nun programa que non ten un presuposto grande e que aínda así fai cousas espectaculares. Encántame. Hostia, pois hostia, Sí, hostia, joder, Manu é unha entrevistaza, Pois, de feito, ollo que Manu, que ten un terceiro ollo,
que lle salta cando falamos del, porque de feito deixoume, eu isto corto a entrevista e subo a YouTube, non? Para non perdela, porque Twitch borrache os directos. Sí, é pasados certo, que días. nos pasounos que perdimos mogollón de cosas sin saber. E non quero perder estas charlas. Jova, deixoume un comentario na charla de Lucía porque fixen a mesma pregunta. E colle, pome, xa sabía que me pitaban os oídos. Gracias, non sei que. Sí, sí, está ao tanto de todo, sí. Pois, Oye, canto levamos aquí? non sei, 2 horas e algo. 2 horas Flipas, la bicha. flipas. Madre mía. Oye, pues estuve a gustísimo, pasase o tempo. Supoño que a xente marcharía toda porque isto Non sei nin canta xente hai, pero os que deixa estar. fantáchedes Que toda... dalle moitísimas grazas ao chat, da miña parte, un bicazo enorme para todos, encantoume que estivera por aí mi coquetería, que estivera que Necal, fíxome sentir un pouco outra vez, non hai cuarentena aquí, relajando de todo. Joder, a verdad que estive moi a gusto, Gabi, tiña moitas ganas de falar contigo e teño moitas ganas de que che vaya ben, coño. Gracias, tío. E que sigas pa diante, que chegues onde queiras chegar, que tes merecido, joder. Gracias, tío. Gracias. As palabras vindo de ti, bueno, coño. mólame moito, tío, mólame moito. Bueno, pois deixoche que, a ver, despídete, digo que queiras, a xente xa te está dicindo xa aí. Queremos a todos, moitísimas gracias por estar aí, por aguantar a chapa e nada, con Gabi a tope. Bicazos xa está aí, bicazos a tope. Por certo, dime. Prometo unha furanchada, Sí. Prometo unha furanchada e xuntos a todos, joder, Sí, xa que nos ainda non pudemos facer, fai no tío, joder. Fai unha furanchada. Está feito. Sí, non? Está feito. Pois nada, iso, que moitos bicos e moitas apertas para todo o mundo e que cando queirades, aquí estamos. Bueno, pois Adri, para min foi un placer, volvo a dar Igualmente. gracias, mil gracias por estar aquí e perder o teu tempo. Non hai de que... Bueno, para min foi unha ilusión terte aquí e espero que algún día, pois eso, falemos, o sea, incluso... Pero que algún día volvamos falar por aquí que ti veñas á tele tamén. Hostia, Terás que volver outro día por ali a facer unha visita, ou revolando ou outra cousa, no que na que andemos metidos. Que por certo, se dille a Isa, a estilista, se dixen a Lucía e tal, que me fixo sentir como unha fucking estrella. Isa é o amor tamén de muller. Fíxome sentir como... Esa sí que, Isa tamén ten outra entrevista, cuidado, Gabi, con anotada Isa, no, fora coñas. Escoita, anota Isa, pasa que é moi tímida, Bueno. Isa igual, o problema é que é moi tímida, pero ten unha entrevistaza, E Isa sabe todas as trapalladas, todos os trinjanillos que hai detrás de bambalinas, está Isa por medio, sabes? Isa planchoulle camisas e fixolle estilismos a xente que cuidado. Ollo aí, porque aí se viene, ollo aí. Sí, se cuidado, se pode contar moita historia. He de intentar contactar con ela, lo. Bueno, pues moitas gracias, Adri. Gracias a ti, un placer. Que vaya todo moi ben. Vémonos na próxima. Chao. Chao a todo o mundo. Chao. Bueno. Vaya pedazo charla tuvimos aquí con Adrián, la Virgen. La Virgen. Estamos a tope, Estou con a sensación